boas, e benvidas e benvidos a un novo directo este dende o coche, porque estamos tendo moitos problemas coa sonorización hoxe na Lobeira, porque, Dios mío querido, isto é horrible, horroroso. Fai moito vento, entraba moito ruido polo micro, entón decidín mover o coche a onde teño cobertura, que é aquí o ladiño da casa, e retransmitir en directo dende aquí. Hoxe temos con nós nas conversas da Lobeira, que é o que estás escoitando se estás no podcast, e é o que estades vendo se estades agora mesmo vendo no Instagram ou no YouTube. Temos a Luis Iglesia, actorazo de doblaxe e actorazo a nivel cine, series e teatro, así como cantante, cousa que flipei facendo un pouco de documentación para esta conversa, do audiovisual, do eido do audiovisual galego. Actualmente ten en pantalla Método Criminal. Imos pasar a convidalo. En canto apareza por aquí, convidareino. Mentres tanto, vouvos dicindo que isto, para os que estedes escoitando agora mesmo co podcast mentres paseades, isto é un podcast en galego. Podes atopar moitos máis en podgalego.agora.gal. E tamén comentarvos que en Twitch, que tamén a Lobeira Today está presente en Twitch, temos pendente unha votación para que Twitch habilite o galego como idioma de para os directos, para non ter que andar poñendo español, portugués ou outros. Entón, animo-vos a que pasedes por Twitch en galego, que está en Twitter, en Twitch, obviamente, e en Instagram recentemente, para que pasedes por ali e votedes porque habiliten o galego para os nosos streams. Estamos agardando a que se conecte Luis para convidalo. Chegaronme bastantes preguntas nas publicacións que colguei tanto en Twitter como aquí en Instagram. Chegaronme algunhas preguntas moi curiosas. Aquí o temos. Imos convidalo xa a pasar. Vou sobrando. Moi boas, Luis Iglesia, benvido ao directo a conversa coa Lobeira Today. Gustou, Mi madriña. Gustou. Velo, pois, teño dedos, indan que parezan muñóns. Está ben. Houve xente que me fixo esperar infinitamente máis. Bueno, pues siento y sabendo máis o que facían, gorro. Pues... Nada, sin problema. Mira unha cousa, adoito facer, vou saudando por aquí a xente que se me quedou, porque o mellor se me quedou alguén sin saudar. Adoito facer tres preguntas moi pamponas, ¿no? Un pouco para romper o xeo, e tal, ainda que ti máis eu xa estivemos falando un pouquiño antes. Primeiro de nada, é unha pregunta recurrente nestas conversas da Lobeira. Saben xos chícharos? Non. Nada. O mundo vegetal empecé a probalo hai pouco, porque a miña... É que eu cría no ecosistema perfecto, sabes? É dicir, os bichos comen verde, nos comemos bichos. Sí. E logo están os do mar, que é outro mundo á parte, non? Sí. Pero a miña morocha cociña, que é unha barbaridade, empecé a chegar no vegetal. E foi nos metendo, non? Foi nos metendo. Sí. E agora como xudías, que non as provei na vida, e gustanme. Meu cuñado dicía ao principio, antes de facerlle unha, como se chama este, un pisto, vale, un pisto ben tirao que lle fixen. A meu cuñado, antes de probalo, dicía: eu non como nada que non poida escapar de min. Ou do que non poidas escapar ti, porque a mí... Tamén. Poñenme un boi diante, creo que corro na mesma dirección co boi. Ben, outra cousa. Praia ou montaña? Eu son de montaña, son da montaña luguesa natural, e agora vivo a rente do mar, porque creo que non sei vivir sen horizonte.
Sí, verdad. Os que coñecemos o mar, faltanos o mar e parece que nos falta algo. Sí, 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 sí. E conste que eu creo que o día de mañá, cando deixe todo esta o traballo, se podo deixalo unha vez, eu os meus días acabarei na montaña luguesa, seguro. Sí. Volverei á miña terra. Entón, xa a terceira pregunta que che ia facer, que era cidade ou aldea, entendo que te quedas co rural. Sí, sí, a ver, é que eu escoito vos. Escoito os debates que tedes. Eu non son teño opinións diverxentes. Primeiro, creo que en Galicia as cidades que hai son moi asumibles, non? Isto non é Madrid, non é? Sí, non é Madrid, non é Madrid, grazas a Deus. Eu vivo na Coruña, isto é un paraíso. É dicir, vivo a 100 metros escasos dun paseo marítimo de 14 kilómetros que ten unha zona de costa que é unha barbaridade, é un... Isto é un luxo. Entón, ou como dicía un amigo meu falando de Lugo, que estaba enamorado de Lugo, ele dicía, é que ti sabes o que é? Caixa unha matanza dun porco a 50 metros da muralla romana. Iso só pasa en Galicia. Explota xa cabeza, sí. Dice, onde chega o rural en Galicia? Chega ao centro das cidades. É que realmente eu teño familia e amigos en Coruña, e entrando non me acordo ahora por onde é, pero penso que é a avenida de Puente Pasaje, a que vai polo túnel e xa entra directamente a Casa do Mar, un pouquiño antes do túnel, a man esquerda, hai unhas terras de labranza ali, claro, cunha bodega. Sí. E enfrente sí, claro. están as vivendas estas verdes, ¿no? Sí, sí, as sí, torres sí. De edificios. Entón, claro, é curioso sí, sí. Ese mix que temos aquí en Galicia, ¿no? É que un amigo meu... Non sei se dicirche quen é. É de Río Torto. Queda aquí, entre nós. Non nos está a ver ninguén, casi. Pois, el contábame que o pai traballou na Citroën. O pai era de Río Torto, tamén, como a mí. Traballou na Citroën e, cando se retirou, montou unha forxa pequena no centro de Vigo para poder facer uns fouciños e uns coitelos, porque el fora ferreiro, né? Cando era rapaz, non? Sí. Somos esa sociedade, somos unha sociedade do rural, do mar e da terra, e cando nos vimos para a cidade tremos as botas cheas de lama, isto é así. É moi gracioso, hai, preparando as listas estas que fago cada mes, ¿no? de canles de YouTube e tal, sí. Hai un o periodista do concello de aquí de San Sadurniño, César Galdo, está facendo unha serie de experimentos con inteligencia artificial, con estes programas que hai para mellorar os vídeos e tal, con vídeos do CEGAI. Vídeos do CEGAI de a Feira de Santiago cando salían as Marías en vivo e en directo sí, ali sí. Nun vídeo que era pequeniño. Sí, sí. E claro, pon os vídeos en 4K, ¿no? En resolución 4K, sí, sí, moi ben tirada e tal. E ves esteas que tampouco que escapen tanto, sabes? Ves algunhas esteas que sí, ao mellor non é tan usual ver en Santiago un carro de bois. Claro. Vale, pero sí que o mellor ver a un tipo con grelos encima dunha caixa vendendo grelos non é tan inusual aínda a día de hoxe. Claro, sí, sí, sí. É curioso. Eu recordo hai moitos anos fun a unha viaxe a Túnez, non? Bueno, xente curtiña hai en todos os lados, non? Entón, había varios galegos que... Había de todo, pero había algún que daba vergonza tamén. E, bueno, sí, este non é da lá, non? E ríanse da maneira de vestir que tiñan as tunecinas, non? E dicía, pero se as nosas paisanas vestiron así a tan tonte, de arriba abaixo de negro con panos sí, na cabeza sí, sí, negros, sí, sí, sí. Elevaban a toquilla, pero ata, incluso seguramente xa hai xente que o faga así, pero a miña infancia estaba rodeada de miña avoa. Sí, as miñas bisavoas iban todas de negro, pero claro, negro... Riguroso, que sei. Eu non sei, realmente non sei como facían para conservar ese negro tamén, porque hoxe compras, hoxe mercas unha camisa negra e a pouco xa está gris. Durache dous días, sí, sí. E daquela o negro era negro vivo. Eran outro tipo de tecidos tamén bastante mellores, non? É dicir, ruins no trato, pero eran para durar. Sí, pero máis mellor tirados, non? Como diría. Sí, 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 sí. Mira unha cousa, naciche en terras de Miranda, naciche pretiño polo que estiven vendo, porque eu tiña unha fixación dicindo, jo, a ver, Río Torto onde está, tal, e mirei, e está máis preto de Mondoñedo que de Lugo, realmente. Sí, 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 de feito, o partido xudicial é Mondoñedo.
estamos a 22 kilómetros de Mondoñedo, Río Torto, Lugo queda a 50. Sabes que pasa? Como tantas outras cousas en Galicia, non? Os políticos esqueceron o rural. Que isto falaba unha vez cun político, un alto cargo do PP, non? E dicíalle, pero se era o vosso, ou é o vosso viveiro de votos, como o tedes abandonado? E deu unha resposta moi dura. Díxome, porque aí faz unha obra e non se ve. Claro. É moi triste, pero é verdade. Entón fixeron unha estrada decente, non sei cantos anos hai, seguro que chimito, porque eu son un desastre para as datas, pero ao mellor hai 20 anos, ou... Fixeron unha especie de pequena autoestrada que conecta Río Torto ca Mondoñedo cando xa é tarde. Xa Mondoñedo é unha vila que é unha sombra do que foi, e Río Torto pois pasou de 3.000 a menos de 1.000 habitantes en 100 anos. Da pena, verdad? Ver como o rural se vai baleirando. Moito, moito. Baleirando, e logo que hai... A mí é que me cae a alma os pés, porque é a miña xentiña, sabes? Queros coa vida, non? Entón, ves, por un lado, a xente nova está a murcha, non? Porque tampouco non ten demasiados alicientes, nin... No, a xente nova o que está buscando é a forma de ouirse, porque sí. Tampouco... Refírome, se a mí aquí me mellorasen a conexión, imagínate que eu quixera vivir claro. Do audiovisual. Eu podería vivir aquí do audiovisual, claro. Pero se me melloran a conexión, se non me melloran, que fago aquí? Se teño que vir claro. Aquí ao carón do meu piñeiro, que está aquí detrás, a subir un vídeo co ordenador, como teño a foto aí no Instagram, entendes? O ordenador claro. Tirado na pista mentre sube o vídeo. No, eso non é calidade, claro. non é calidade de vídeo. Claro, entón ves iso, e por outro lado... pois xente que ti coñeciches na plenitude da súa vida, non? E que, bueno, van con moitos anos en riba, e dache a sensación un pouco de que os povos son, bueno, eu teño coñecido, seguramente ti tamén, xente que traballou moito toda a vida e cando encaman, porque teñen unha enfermidade, deixanse ir, non? Deixanse morrer. Eu teño esa sensación como povo, é dicir, que ás veces que chegas a povos deses e é como que están encamados, non? Que nos chegue a nosa hora cando sexa. É unha sensación moi desagradable porque foi a miña infancia. Unha das cousas que me resultou curiosa vendo a túa páxina de Wikipedia, que xa che avanzo que a tes desactualizada dende 2015 non conta ninguna película máis. Non entro nestas cousas nunca. Pois, dillo a túa xente que remoce o tema de Wikipedia porque dende 2015 non fixeche nada máis para Wikipedia. Ben. Entón, hai que entrar xa en Filmacini, ten cousas máis profesionais para dar coas novas producións, non? Resultoume moi curioso que ti mas eu nacemos o mesmo día, o 2 de febreiro. O 2 de febreiro. E Valeri Carpin. Para o ano é o noso ano, Luís. Este? Sí. O ano que ven. O 2 do 2 do 2022. Ah, claro. É o ano que máis douses vamos ter na nosa data de cumpleanos. Eu por riba nacín ás 2:22. A 22 minutos. Eu fui un poquinho máis lacazán, nacín ás 9. Pois Carpin, Valeri Carpin naceu o mesmo día tamén, porque unha vez fixen un documental e cadrei con el. Bueno, de feito, fun a Estonia, a casa de súa nai. Que bon. No San Xoán, que... Foi como a topar galegos, eu non se entendía aqueles galegos, pero xúreche que eran como a nós, sabes, nas maneiras, sí. No super hospitalarios eran unha xente maravillosa. E empezamos a falar, resulta que naceremos o mesmo día, tamén con anos de diferencia, que eu sou máis vello que él, claro. Sí, sí. Que bon, retrataba eu a unha vella que hai aquí ao lado, que ahora a pobre pois está neses dous anos de luto profundo que fan os vellos aínda hoxe, no? E teño moitos vídeos dela, no, polo YouTube e tal, e cando estiven traballando en Holanda, un dos compañeiros, vendo os vídeos e tal, decíame, pero isto onde é? Isto é España ou é Rumanía? E dicía yo, non para, é España, porque claro, víana coa roupa bella, no, de traballar, por aí, uns xanclos destos de goma e tal, e dicía así, o tipo. Era unha, xa che digo, pasei, non fomos nada un par de días alá, a Estonia, foi un namoramento profundo entre Nai de Carpin e máis eu, non? Entón, que hai en gracia, non sei porque estábamos o día de San Xoán, invitáronos a cear e de repente dime Carpin, dixe miña nai que quere, porque claro, non entendía, ela é son de orixe rusa, non? Son dos desplazados nos anos 50, e dixo que che quere ensinar algo e tal, non? Entón,
estábamos no xardín da casa, e levoume ali un alpendre que tiñan, e resulta que era un váter, pero era un váter como os que había aquí, non hai, bueno, hai moitos anos, pero non tantos, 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 non? Que era, sí. Realmente era unha tapa, debaixo había un caldeiro, e pois eso levábalo para a horta, para facer esterco, non? Entón enseñoume como, isto non o viches nunca, e dice, vaiche parecer, digo, sí, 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 que o vin, de onde ves ti? Sí, sí, fixo moita graça. Mira unha cousa, como eras de pícaro? Porque na túa zona entendo que dicides o de pícaro, máis que o de negro ou cativo. Sí, sí, sí. Como sí. Eras de pícaro? Eras rebello, eras tranquilo? Pois, non, eu tampouco me acordo moito, non? Pero polo que me teñen dito, chamábanme o pícaro dos vellos. E, bueno, ainda alguna coetánea de miña nai ainda me sigue chamando pícaro dos vellos, non? Porque xa eu de moi cativo tiña unha teoría, eu quería estar rodeado sempre de nenos, de cans ou de vellos. E tiña a miña razón, non? Os cans, ti sabes sempre como che veñen. Sí. Un can, cando se achega, primeiro, se non quere nada contigo xa non se che achega, non? Sí. Pero notas enseguida que xeño ten o can, se ven de boas, de malas, non? Sí, e máis se tratas con eles, non? Pero... Claro, sí, claro, sí, sí. Claro. Entón, teñen unha relación moi franca, non menten, non? Os cativos, os pícaros, se che menten, nótalo. E os vellos sí. Non che menten porque xa non teñen nada que perder, non? Entón, eu era tres elementos cos que me levaba especialmente ben, non? Especialmente cos vellos, a min encantábame escoitarles contar. Eu ainda tiven a fortuna de ser dunha xeración que o conto era fundamental. É dicir, ti tiñas que saber contar. Era unha violencia social, non? Eran as redes sociais de antes. Sí, entón, claro, aprendías. O conto aprende moito, porque non te ensina só o que é o teu idioma, senón que son as maneiras, as estruturas profundas na contada, non? Eu deime sí. conta, hai uns anos, traballando con Xavier Deive, en monólogos, eu escribía textos, e Xavier é de Narón. Sí. É ártabro, non? É outra historia que non ten nada que ver. Entón, a ele custaballe moito traballo dicir os meus textos, ata que eu cheguei a entender porque dixen, claro, os ártabros son directos, van aí, non? Somos directos. Sodes, efectivamente, que tías de Ferrol, non? Sí, sí, do sí. Ferrol, sí. É. Pois claro, bueno, sodes directos. Ser, no meu DNI pon nacido en Ferrol, pero nunca en Ferrol viví. O que pasa que meu pai, cando nacín, foi festexalo polo alto, tomar uns gambós e tal, e non me registrou. Entón, por defecto, registrarme en Ferrol. Con todo o problema que iso supón que de vivir en Neda e coller unha partida en 5 minutos, sempre que iba a coller unha partida a Ferrol tiña que pedir cita, agardar ali media hora ou tres cuartos, despois que o Nacho fora ao archivo buscala, bueno, un rollo. Pero bueno, que llevamos. Sí, pois pues eso que son que eu vía que por é directo, non? Incluso sodes un pouco máis macarras botados para adiante. Sí. Tedes unha, bueno, en xeral, non? Está unha generalización aí de todo. Dicía un compañeiro meu que era de Canido, da zona de Ferrol, non? Decía, sempre andaba con esta cara. Vale, sempre cando ademais estaba nunha oficina de aprovisionamento, non? Onde ibas a pedir bolis, a pedir gomas, pois forro para forrar unha libreta, tal. E o tipo, sempre que lle pedías algo, xirábase. Pa quen és? Pa ti. E eu tiña lle collido o rollo porque eu era de aí. Eu tiña un compañero que era de Boiro e costaba lle horrores falar co tipo porque decía que é moi borde e que, además, mírame con esa cara e anúlame, non podo contestar. E eu chegaba ali, decía lle, Miguel, dame 4 bolis. E decía, pa quen? Pa ti. Decía eu, sí, pa mí. E dicía, pa, toma. E dábamos, non? Claro, eu con Xavier, bueno, somos medio irmáns, porque votamos moitos anos xuntos, non? E a miña é que me facíame moitísima graza o seu sentido do humor, porque que están de moi bo rollo, ti parece que son macarras, non? Entón, ese rollo de, non, parece que che van de teneto, entende? E resulta que non, que están de moi bo rollo, non? Sí, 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 sí. Pero claro, ata que colles a clave, e pasa iso coas estruturas, volvendo ao tema, non? Coas estruturas profundas, claro, esa maneira de contar é moito máis directa. A nosa é, contoche unha cousa, logo prendo nunha silva e vou por ali, prendo noutra, e cando parece que todo está esquecido, volvo ao tronco principal, non? E iso apréndelo na tradición oral, non?
Perdón, era en Terras de Miranda onde había a persoaxe dun carteiro que introducía os capítulos. Encantábame, sí, encantábame o sotaque, no, que tiña e tú que faz? Ese e tú encanta. Eso que ese personaxe en concreto estaba feito por César Candeiro. Sí, que é das Rías Baixas. É xustamente o bloque tivo o pobre que facer un traballo moi forte, porque tivo que cambiar. Claro, mellor, non sei se vos decatades, pero non é só dicir determinadas palabras como se di naquela zona, non? Coller o galego daquela zona. Senón toda, que cambiou toda a fonética. Sí, toda a fonética toda. Dicir, el dicía vento, nos dicimos vento. El dicía sol. Nos dicimos sol, todas e cada unha das palabras, normalmente as trabadas nos facemos as abertas, tivo que cambiarlo todo, que é un choio, é un señor choio. O que pasa é que César é un galego falante maravilloso e un actor excepcional. Esa personaxe estaba no medio de dous mundos, do real, era moi cunqueiriana, non? É do imaginario. De feito, había un personaxe que, feito por Pepe Penabade, que era un afiador que aparecía nun conto de Nadal. Eso non o recordará, seguramente. No. E facía milagres, como os contos de Nadal, pero era un afiador que tocaba o chifro e ia facendo resolvendo problemas nas familias. Ainda son da xeración que lembra afiadores e pescadeiras. Sí, eu ainda lembro chegar á pescadeira co cesto de mimbre. De mimbre, no, co cesto de espadaña, ancho, cargado de sardiñas, xurelos, tal, e vir berrando polo camiño, sardiñas frescas. Ainda son de esa xeración, son un ben. Xa ves, ti. Pois este personaxe non o vía ninguén, o personaxe do afiador. Oían un chifro, creo recordar, pero non o vían. E o único que o vía e que falaba con ele era o carteiro. Entón estaba como no medio do mundo do imaginario e do real, non? E logo había un personaxe, non sei se te acordas, que tiña un amigo imaginario que ninguén vía. Buah, non me acordo. Hai moito que non... Sí, o sea, que pasou, xa. Hai moito que non revisualizo esas cousas. Normal. O internado no que estudache, unha curiosidade, que me xurdeu a min, o internado no que estudache entre os 10 e os 15 foi o seminario menor de Mondoñedo. Non, foi o de Lugo. Foi o seminario menor 4 anos de Lugo e o maior 1 ano. Que meus pais... Pero Lugo, non o de Mondoñedo. Sí. Non o de Mondoñedo, de Lugo. Vale. Meus pais querían, non porque eu fose un rebelde, ni moito menos, pero querían que fose a un internado, parecía yo, estas cousas, non? Entón, en Lugo, meu pai era máis de rollo franciscanos ou maristas ou tal, pero eles non tiñan internado. Entón, buscaron e meteronme no seminario. Non foi a mellor etapa da miña vida. No, verdad? Porque ainda daban duro, non? Sí, bueno, hai moitas historias aí duras, non? Primeiro porque era unha... A ver, que houve de todo. Hai unha época que tamén hai cousas a que lle estou moi agradecido, porque era un colexio de xente de clase media para baixo, era un colexio relativamente económico, entón estábamos a mellor meu pai podía un pouquiño máis que outros, tampouco era funcionario, pero éramos xente, non éramos de clase media alta, ni moito menos, era un internado de xente máis ben tirando a modesta, non, digamos. Sí, clase media baixa. Sí, moita xente da aldea, o 90% e pico, non? E era un colexio onde, ademais, estaba como concertado, máis ou menos. Entón, era un ensino relativamente barato, e sen embargo, tiñas, pois, por exemplo, hoxendía iso parecerá normal, pero no ano 72, ti entrabas no seminario e preguntaban che que instrumento querías aprender a tocar, que iso era alucinante. Eu tiña de profesor de debuxo a Blas Loures, que era un pintorazo de Lugo, unha eminencia. E música, claro, tiñas latín e música obrigatoria dentro dos 10 anos, que daquela non era, non? Entón, había cousas que tiñas un nivelón tremendo, pero despois estaban outras cousas salvaxes, un tipo de disciplina. Eu acórdome, levei dúas moi gordas. Unha foi por preguntar por qué, porque meus pais eran xente que me educaban, é dicir, na miña casa non se pegaba, pero tampouco discutía cando meu pai decía
Habería que ir buscar leña. Ti entendías que era cuello capazo. Pero, que era, non vou ir eu. Efectivamente. O avería non era unha avería. Non. Pero na miña casa explicaban esas cousas. Eu lle preguntaba a meu pai por que. Pois porque fai falta leña para a cociña. Ias buscar a leña, punto. Non? Non. Pero había a posibilidade de preguntar. Ali non. E a primeira vez que preguntei por que, le deron unha do revés. Jova. E acórdome con 14 anos ou así, con un tipo que ainda non, aparte que lle viran moi malas maneiras e tiñalle manía, ainda non era crego, estaba para selo e tal. E tamén unha destas que eu daquela era un touro, e acórdome que deixa de facer o que estás facendo e ponte a estudar. Éramos 140 no curso, estábamos todos xuntos no estudo, e dixen, pero é que teño que entregar este traballo mañá, que deixes iso e que te poñas a estudar. Estou che dicindo que teño que entregar isto mañá. Estou che dicindo que deixes iso e que te poñas a estudar. Que che estou dicindo que teño que entregar de mañá. Ponte de pé, segundo me puxen de pé, arreou unha do revés. Eu era bravo. Era moi tranquilo, pero era bravo. Collino polos colares e dixen, a próxima vez. A próxima vez, bótame daqui. Bueno, o conto foi que botoume non me deixou o resto do curso estudar cos meus compañeros, botoume para unha clase para o lado, pero non lle tiven que ver a jeta en bueno, nunca máis. Bueno, ainda bon foi. Entón, foi acordo unha vez un castigo de poñernos ás 2 da mañá de rodillas no medio dun campo de fútbol nevado, non? Porque fixéramos unha folga de baixar cear ca roupa de inverno posta porque nosos pais pagaran a calefacción e ali non a poñían. Quero dicir, que eran cousas que, pues, non. Un tanto militar, estou vendo, non? Un tanto militar a disciplina. ¿No? E non era o peor seminario, é dicir, polo que eu teño entendido, había outros que eran moito peores con nós. Era dos máis abertos. Bueno, eu, en fin. Eu cando coñecín o seminario menor de Mondoñedo, que foi porque fun varias veces ali a celebrar a Pascua e tal, xa máis cara aquí, máis cara ao século XX, finais do século XX, vale? Non tanto neses anos que ti comentas, que seguramente eran os 70, non? Sí, 72 ou 77. Claro, nos 70 quizáis había máis man, non? Máis tocata. Uh-huh. Eu xa collín o rollo da charla amigable e todo isto. Aquí había de todo, xa empezaba a entrar xente, pero xe digo, eu insisto nisto, eu estou agradecido de ser, primeiro, meus pais fixeron porque pensaban que era o mellor, non? E segundo, había partes desa educación que eu vou agradecer toda a vida. Había outras que non me gustarían e eu nunca... Pero do malo tamén se aprende, non, Luis? Evidentemente, sí. Do que a un lle fan malo, tamén un aprende que é o que non lle ten que facer os demais. Sí, a xestionalo. Eu penso que moitas veces hoxe a mellor protexemos en exceso aos nosos cativos, non? Entón, nin tanto, nin tan caro. Comentaba eu hai tempo nun... Bueno, hai un par de semanas nun directo en Twitch que me parece que hoxe a xente non ten paciencia, nin está predisposta ao fracaso, que como nos decía Sergio Vallejo, outro lugués de pro, hai un mes, pois Sergio Vallejo comentábanos que él aprendeu moito máis dos rallies nos que perdeu ou nos que non lle saíron ben que dos rallies nos que gañou, que foron menos, moitos menos, non? Que aprendeu moito máis das malas momentos que dos vos. É así na vida en xeral. Eu creo que, efectivamente, as veces que teñen partido clases de interpretación, eu sempre dicía, cando saía un compañeiro ou unha compañeira a facer cousas, agradecédelle moito as equivocacións. Primeiro a valentía e despois a equivocación, porque aí vedes onde se aprende. Do acerto, que ademais, cando acertas, moitas veces é por casualidade, quero dicir que non. Que vas a aprender da casualidade. Pero do erro, sí, o erro é fundamental. É como na vida, as nenas dígollelo moitas veces, o importante é erguerse. Caer vas caer, non pasa nada. Eu vou estar aí para axudarte a erguerte, pero tens que erguerte. Claro. A forza da vida está non nas veces que caes, sino nas veces que te ergues, non? Pasoume a min, eu levo falando galego 4 anos, vale? Uh-huh. Como bon ártabro tamén, era castelán falante, nunha cidade, nunha bisbarra, non? Que é netamente castelán falante, pois eu tiven que marchar ao estranxeiro 3 anos para darme conta
da culturaza que temos e do que vale, claro, no, que temos, ¿no? Entón, pois, bueno, xa contei moitas veces que comecei a falar galego con muller e todo o rollo, e pasaba... Nunha viaxe, a Francia. Sí. No, voltábamos dun Nadal a altura de Francia, entrando en Francia, voltábamos cara a Países Baixos. Lucía, chamas a tua compañera. Sí, Lucía, chamas a miña muller. E dixo, nego máis estar todo a Branson. Exacto. Veixo que dixe algo. Sí, no, e aparte que teño moi boa memoria para anécdota. Despois non me preguntes unha data, un nome, pero para anécdota, ven dos contos de que de pequeno, da anécdota pues, teño boa memoria. Pois foi iso, no? que voltando iso, e pasábamos ao principio que dicía, por exemplo, entrear en vez de adestrar, cousas destas, normal. Porque eu estou facendo un vídeo aquí no Instagram das primeiras cousas que hai no meu feed, abaixo de todo, un ano enteiro facendo un vídeo diario. Sí. Vale? E metía uns trallazos a veces ao principio brutais, no? E mesmo houve xente que comentou por mal, que comentou en plan, ala, venga, tal, como dis iso, como dis isto, tal. Pero o caso é que moita xente, na actualidade, non sabe dar carpetazo a iso, como dicía Carlos de Instagram Galego, vale? Que dicía, os trolls en internet hai que pechar e seguir co que estás facendo. Non, claro. Ignorar esas cousas, non? Que a min custame moito, ollo. E os que dan palmadiña, tampouco creerlles moito, porque a veces vive unha nube, no, e non é tan nube a cousa. Pero vamos, vamos seguir un pouco con isto, porque divagamos e levamos máis de media hora falando e ainda non falamos de nada. Estou na terceira liña do que tiña preparado aquí. Escuitei tú un día que me daba hasta un pouquiño de mágoa por ti, porque había unha compañeira que lle custaba moito traballo falar. Non vai ser Dios, o meu caso, eh? Pasei no mal. Xa o sei, xa me dei conta. Pasei no mal porque aparte colleume nestas probas que fago eu de, va, pois vou non facer fora, e o facelo fora non podía levar guión, hoxe teño guión aquí, vale? Pero ese día non podía levar guión e tiña que ir de cabeza. E eu tiña máis ou menos na cabeza estruturado. Vale, pois fago estas preguntas, ela expláyase e tirolle por aquí, e cando me contestaba, sí, decía, e agora que lle digo, ah, que malo pasei. Bueno. Pero bueno, pobre, jo, estaba moi nerviosa, hai que entendelo tamén. É moi curioso porque hai xente que pode estar facendo... A min pasoume, non? O son actor era tremendamente tímido. Outra cousa é que, claro, gustábame moito falar, que son cousas distintas, non? Entón eu entendo tamén perfectamente iso. Antes de nada, temos que saudar a un yanqui que tamén coñeces. Andy, sí. Entrevistei aquí tamén. Sei, non. E ten un fillo aquí en Coruña, Noa, creo que se chama o fillo, pode ser. Sí. Que non perdas o fillo, se non vixe a conversa, pasa a ver a conversa, porque o fillo é barito, non? Como a min, logo. Bueno, sí, son barito no baixo. Pero canta ópera. O sea, ópera. Penso que ten estudos de ópera, realmente. Seguramente, claro, non ten que ter, se canta ópera, seguro. Sí. Pues nada, un saúdo, Andy. Un saúdo para Andy, que andaba por aquí, por lo menos andaba por aquí, non sei se seguro, seguro. Mandou o día de San Patricio o vídeo, bueno, colgou un vídeo e mandou así un cariño polas redes. Como, digo, en que momento Luis Iglesias se dá conta de que, jo, tío, estou estudando en Lugo algo que non me enche e a mí o que realmente me mola é a interpretación e é a farándula, pues mira, ¿no? O titiriteiro, como dices. Sí. Digo moitas veces, eu ia para banqueiro e metime titiriteiro. Pois, a ver, a mí empezou a gustar xa con 7 anos ou así a cousa. Claro, eran outras épocas, hai que meter en contexto, non? Daquela non había posibilidade que un neno do rural galego fose actor, unha cousa que me estás contando. Tiñamos un crego, don Vicente, que montaba sempre así un... Bueno, era moi moi neneiro, entón, primeiro facía así uns actos, entón facíamos obras de teatro, cantábamos, e eu con 7 anos lín un poema dun queixiño, ia vestido de labrego cun queixiño, e creo que foi espectacular. Non? E eu dei-me conta que aquilo estaba ben. Iso é logo, que eu era moi bo reproducindo os contos que contaban os vellos. Non? E como era unha violencia social, un neno que soubese contar era como moi chamativo. Non? Mira para este neno. Non? Tiñas...
Eu recordo con meus tíos, por exemplo, eu poñeme a contarlle contos e gozaban, a dicir, era que era un conto este cativo. E había momentos que eu pensaba, centrábame tanto no que estaba contando que era como que me metía no corpo de quem o contara. Eu podía reproducir os seus xestos e a súa maneira de falar. Eu se algún día puidese facer isto co corpo entero, na máquina, non? Eu así paso, ben. Esquecín ese soño, sí, adiqueime moitas destas cousas en Lugo, no seminario metime... Bueno, non me deixaron cantar porque dicían que eu daba que non ia vivir na vida. Bueno, diría miña sogra, buenas noches. Entón aprendín a tocar a guitarra, empecé a facer teatro, cando saín dali tamén, bueno, estiven así metido no mundiño da música, do teatro, pero sempre pensando que iso ia tal, non? Ia deixarse, ia quedar aí. E cando rematei os estudos, chamoume Manel Matalobos, que era o meu profe de galego. Mira o que son, sí, vino. E dixome, mira, hai unhas probas en Santiago para dobraxe, vaite, porque seguro que te collen, non? E xa non volvín á casa. Pero ti xa facías teatro. Sí, sí, sí. En sí. Plan amador, non? Sí, sí, sí. Que bonita vivir, esa palabra, Sin vivir, amador. Dixo, sí, eu descubrí nai pouco. Que dixía, sí, sí, me dixía amateur, pero gustame máis amador. Sí. Amador, sí, sí, sí. Pois, si facío, a ver, está mal que o diga, pero non debía ser malo de todo, porque incluso eu estaba nun grupo de teatro Latricadas, que éramos compañeros, escribía pezas de teatro, escribía bastante. Manel é unha profesora, Charo Gómez Barral, que era directora de teatro, facían concursos de poesía, de narración, dúas ou tres veces ao cabo dun curso, non? De debuxo, eu presentábame a todo, gustábame moitísimo, era o que máis me gustaba máis que estudar, non? E Manel sempre me dicía, o teu está na interpretación, pero quen pensaba? E digo, sí, vou dicir ao meu pai que marcho a estudar arte dramática a Madrid, méteme unha dos revés que me manda de volta, non? Como foi ese momento? Como foi ese momento? Refírome, no momento no que te tens que plantar diante do teu pai e dicirlle, mira, papá, que isto pois, non. Mira, foi, recordo que fora un ano, bueno, había un traballo, meu pai era funcionario, bueno, encargabanlle aos labregos que fixesen unha cousa legal, non ia dicir a palabra agora. Fideicomiso, algo, non sei. Non, pero cubrir uns informes, unha especie de informe, non se chama así, pero é igual, para entendernos, non? Que eran bastante complexos. Nas xestorías cobrabanlles un pastón. Tampouco era tanto, que eles non entendían. Entón, meu pai explicoume como se facía. E a mí me pareceu unha estada de xustiza, de, pois, fágollelo seu e cobrolles unha cousa moito máis simbólica, non? Que despois deixabanche moi boas propinas, porque ti estabas descobrando 10 veces o que lle cobraban unha xestoría, que era unha barbaridade, era... Entón, eu creo que houve moitos días que traballei 16 horas. E gañei uns cartiños. Eu traballaba na casa con meus pais, tiñamos tamén ultramarinos e tal. Sí. Pero foi un ano que traballara moitísimo. Entón, saiu isto e dixime, hai unhas probas disto en Santiago e tal. E miña nai estaba moito máis a favor de obra. Dixo, bueno, pois vaite, que deixo... O rapaz merece, home, que tamén estivo traballando moito, deixo ir alá. Eles non pensaron que iso sairá adiante, non ia sair adiante nunca. Entón, cando meu pai estivo cabreado anos, non lle gustou nada. Non lle gustou nada, eu entendo, el fixérame unha casiña pequena cun baixo comercial para montar ali un banco. Eu tiña a plaza, claro. Eu non cheguei a entrar nesa casa. Pero el decidiu o meu futuro sin consultarmo tamén, non? Aí, eu entendo, era todo xenerosidade, pero... Entón, levou-no moi mal un par de anos ou así, e non che quero contar o primeiro soldo que... empecé a traballar, o primeiro traballo foi nunha serie que era simplemente María, hai 33 anos, 34. Entón, traballábamos, eran en Santiago, no que é a Praza de Vigo, cando estaban facendo parking... Entón, nos non podíamos traballar de día porque estaban facendo as obras e entraban os ruidos dos martelos neumáticos. Sí. Entón, traballábase dende 7 da tarde a 7 da mañá. Con cal, cobrabas dobre. E o ademais era un dos protas. E o meu primeiro soldo, non quero mentir, pero o mellor eran 250.000 pesetas, que era un pastón. O sea, meu pai... Daquela... pastizal. Claro. Meu pai non cobrara eso na vida, entendes? E tiña un bo soldo, que ele era un funcionario, era secretario da Cámara Agraria, e tiña un... era alto de nivel, non?
Sí. Entón, cheguei, foi polo Nadal, acórdome. Entón, aquel Nadal, comprei un televisor novo, comprei a miña primeira chupa de coiro, que me costou unha pasta. Comprei así varias cousas. E meu pai tomou no, un pouco como unha ofensa. Entendo agora, non? Pero este tipo vai, métese titiriteiro e o primeiro soldo que ten é máis do dobre seguramente do que gaño eu, non? E encima compra un... Entón, levou no mal. Despois... El fixera teatro, pouco, pero fixera teatro cando era mozo. Despois presumía moito de mí. Acordo unha vez que dixo, moito te pareces, moito se parece o teu fillo a ti, e dixo, sobre todo na voz. Mira unha cousa, preguntábanos, Bea do Casabella, entre cine, teatro, series de televisión ou música, se tiveras que elixir unha, con cal te quedarías? Eu cando era pequeno dicía que quería, porque me gustaba moito Elvis Presley, quería ser un cantante actor. E dixen, e sempre fago a mesma broma, co tempo son un natural que lle deixan cantar, non? Pregúntame moitas veces isto, e non é un problema do medio, é un problema do tipo de traballo que faz. É dicir, eu en dobraxe podo ser plenamente feliz, aprendo moitísimo, foi a miña escola, foi onde aprendín, vendo aos grandes, un e outra vez, porque ves cachiños moi, moi anacos moi pequenos de película repetida, non? Entón entendín por que Robert De Niro, que además tocoume sempre de dobrar aos grandes, non? Entón entendín por que fixo selección e non estoutra, por que, como mira Mel Gibson, que iso, a mirada de Mel Gibson foi o que me axudou a facer medio Matalobos, por exemplo, non? É un tipo que ten unha maneira maravillosa de entornar os ollos, non? Foi unha escola, o traballo de voz, eu escutei aos grandes actores falar moitas veces, sin dan que non nos entenda que ainda hoxe o día que non teño nin idea de inglés, pero entendíos falando, non? Foi a miña escola, entón podo ser feliz aí. A televisión para min é un medio no que disfruto moito. O cine resulta un pouco máis canso porque é moi lento, non? E o teatro tes a adrenalina do directo, entón depende máis de que o traballo que esteas facendo nese momento que te encha, que sabes, que o traballo en sí, que o medio. Medio, somos actores, son ferramentas moi parecidas ou case as mesmas ferramentas para traballos distintos. Pero sí, sí. É certo que, claro, no teatro non podes repetir, non? Claro, eso, non hai o corte. O test estivemos facendo con Xavier Dey de espectáculos de monólogos de humor, que ademais era un humor distinto a todo o que hai, por fortuna, en Galicia. Gracias a Deus. Sí, sí. É moi deplorable. Ademais, escribín a boa parte, o primeiro espectáculo era Sede de Mal, escribir a boa parte, e xe, a mí isto faime gracia, pero eu non sei se a xente lle vai facer... Que era a dos predicadores, non? Sí, sí, facíamos telepredicadores e tal. Falando da maldade como cousa guai, non? A maldade, a ver, a maldade non, a maldade guai, non? O ben está ben, pero mal non está tan mal, que é un pensamento moi galego. O demo é malo, pero... No, como é? Deus é bon, pero o demo non é malo, non? O demo non é tan mal. Efectivamente. Deus é moi bon, pero o demo tampouco é tan mal. Efectivamente. Pois nos vendíamos esta maldade de chulería. O rollo que din é, nin o bon tan bon, nin o malo tan malo, non? Efectivamente. Claro, pois basábamos un pouco nesa historia, non? Eu recordo aquela xira como... De repente, eu tiña 50 anos xa daquela, de repente con 50 anos roqueiro ás costas, levando a túa guitarra, facendo unha xira por Galicia. Con aquelas patillas que patillas, te dixaste. Sí, de rockabilly e tal. Pasámolo como ananos. E encima, a xente pasaba moi ben, foi unha xira fantástica. Entón, eu que sei. Antes fixéramos unha peza de teatro que era Gaivotas Subterráneas, que tamén foi outra delicia. Eu teño pasado moi ben nos platós de televisión. Depende do traballo en sí. Un dos traballazos que fixeches, aínda que son xexa polas horas que lle dedicache, foi locutar o dicionario da RAE. Cantas horas botaxe nun estudio dicindo palabras que tiña que ser unha tolemia iso? E non o sabes ben. Hai pouco, con Jorge Saavedra, director de televisión, de series, foi co que fixen boa parte de case todo, Matalobos, non? E últimamente fixemos a Método Criminal. É un tipo que aprecio moito, non? Ele non sabía que fixera o dicionario da RAE. Un día non sei por que saiu e dixo, peste, dixo, sí. Dixo, eres o meu ídolo. Eu teño que comentar unha anécdota disto,
porque, e esta non a sabe ninguén, esta anécdota é inédita. Resulta que aí atrás, hai cousa dun ano, pedín, ¿no?, aos seguidores da Canle que me mandaron unha locución dicindo a Lobeira Today, ¿no?, para poñer na intro dos vídeos de YouTube. E mandaronme varios, mandoume Jasper de Now, mandoume Olaia de Tanxugueiras, mandaronme varias, vale? E dicía eu, jo, ten que molar moito ter unha de Luis Iglesias, tío. E descubrín o audio da RAC por Berto, un tuiteiro, Berto Yáñez, que colgou a ligazón que había a todos os audios da RAC, que alguén os descargou todos e os puxo seguidos, nun audio de 4 horas e pico, vale? Que barbaridade. Unha barbaridade así. E dixen, oh, pero si está claro, si este home locutou a RAC, eu busco a Lobeira, e despois o Today, dixen eu, amaño aí, busco algunha palabra que teña aí, fago corte, pero non quedaba natural. Pero pedirasmo por WhatsApp. E dicía eu, se tuvera WhatsApp, xa te tiña pedido. E dicía eu, teño que conseguir que Luis Iglesias me diga a Lobeira Today, para poñelo aquí, porque sí que é certo que é un referente, e agora vou saltar todas as preguntas que tiña pensadas, e vouche facer aquí esta, porque... Deixame dicir unha cosa, que hai xente maravillosa. Ti sabes que houve unha xente que lle meteu, que sacando as palabras da RAC, meteulle o audio, ca miña voz, a un xogo de rallies. Entón, é fantástico. Entón, pois eso, como diría Sergio Vallejo, no, dereita a fondo, ras, tres, non sei que, tal. E son eu. Colleu sanacos e pegou nos que me parece... Vai a currazo se meteu esa xente, mi madriña. Hai xente facendo curradas moi chulas. Moi chulas, e que non teñen nin apoio, nin están recoñecidas. Pero o que iba foron, era... Foron 1000 palabras hora, que era o que me preguntabas. 1000 palabras hora. 1000 por hora. Sí, e eran en total, bueno, porque son máis entradas que palabras. É dicir, era realmente o dicionario fonolóxico. Logo colleu o dicionario fonolóxico de Regueira, Xosé Luis Regueira, sí, que foi o amigo que me meteu nesta historia, e colleuse para a Raga. Pero entón son máis entradas, o sea, son... non sei como dicilo, o sea, hai máis das entradas da Raga, é dicir, que as palabras, porque hai palabras que se din de 4 maneiras. Sí. Intermitentemente, ¿no? Claro, porque entón, Lobeira, por exemplo, era Lobeira e Lobeiro, e están na mesma entrada. Vale, sí, ou sol e a sol, ou vento, tempo. E ti decías as dúas. Claro, sí, pois creo que eran 58.000 entradas. Mi madre, cansa só de sabelo. Sí. Pois preguntábanos tamén, vale, nestas historias, jole, vamos case unha hora xa. Isto vais a alongar. Ti tes algún problema? Tes que facer a comida ou algo, non? Non, porque ademais hoxe, eu antes non puiden celebrar o Día do Pai. Bueno, decidimos celebrarlo hoxe porque onte tiña lugar e tiña que marchar pola tarde. Dixo, sí, vamos entón... falar tamén. Entón as pequenas, fixéramos un pequeno agasallo, foron comprar, e celebraremoslo agora a mediodía, pero ata a hora de xantar. Eu coido que xa sei quen vas dicir, porque xa che digo, estiven lendo cousas por aí e tal, pero preguntaban, vale, que de todos os actores aos que ti puxeches voz, sintes un aquel especial por algún deles? Unha querencia... Levo dito moito, eu non son nada mitómano, non, de verdade, de feito son un desastre para lembrarme do nome de actores, incluso dos que me gustan, e de actrices. Bueno, que as actrices teño outro problema, ya que, sobre todo hoxendía, hai moitas que se me parecen moito, non as sei distinguir. non lle teño que facer, non? Pero sí, eu teño dito moitas veces que me caía moi ben Paul Newman, moi ben, caíame maravilloso. Posiblemente non sexa o mellor actor que doblei, era moi bo, pero non o mellor, non o que máis. Pero era un tipo que me caía ben en todo. Aparte, que penso que era o home máis guapo que podía haber debaixo das estrelas. Sí, a verdade que era guapo, Sí, pero ademais era desas bellezas, era un tipo que foi guapo de novo, foi guapo a mediana idade, foi guapo de vello, era un vello guapísimo, non? Entón, é a beleza como saber estar na vida, non? Tiña un saber estar, bueno, a min parecíamos, non? E logo hai tipos os que, por exemplo, ideolóxicamente estou nas antípodas que me parecen maravillosos actores. Mel Gibson, por exemplo, que é un fascista empedernido, non? Pero, bueno, ou xente
da que se sabe que son moi conservadores, por decirlo fino, pero logo fan películas increíbles como Clint Eastwood, ¿no? Pero este tipo realmente mesmo ríndose desa faceta conservadora. Efectivamente, porque sí, canta. Porque moita gracia en Gran Torino, el fai risa do que el moitas veces é chamándolle negros aos negros para provocalos e tal. Sí, sí, de un tipo. Sí, tal cual. De todos os que doblache, cal che supuxo que dixeras ti, hostia, que difícil, un reto especial a hora de dobrar? Moitos, pero teño unha lembranza, porque además colleume nunha época de que traballábamos 13 horas diarias, un tipo que me parecía fascinante, pero que era moi difícil, era Jack Lemmon. Jack Lemmon, non se pode falar máis rápido que a Jack Lemmon, e recordo unha secuencia, recordaré na toda a vida, non recordo a película, sei que era unha secuencia que o tipo era hipocondríaco e intentaba suicidarse nunha bicicleta estática dando pedal ao tempo que falaba como unha metralleta, sabes? Era, no, bueno, chamanse takes os cortes que hai, eses cortes que hai pequenos de na película, de 30 segundos, 40 segundos, máis ou menos, pues, adoitan ter entre 9 liñas, como moito, non? Hai uns cortes específicos, pois chamanse takes. Pero ese era un take que era imposible cortalo, e era unha páxina enteira. É dicir, eran 22 liñas de texto nunha época que non había digital. É dicir, ou facías o take ben, ou senón analóxico, tiña que haber un sitio moi claro para poder pillalo, pero para poder pinchar e seguir. Pero senón tiñas que facelo dunha atacada, non? E eu recordo de ter que acabar doblando ese take de rodillas nunha cadeira que había ali na sala de dobraxe, pero non podía, non, caía. Joder. Dificilísimo. E por riba, recordo que empecé a dobrar e a pouco tempo dicíame que, bueno, pedirme que impartiese un curso de dobraxe. Non hai un sistema, cada un ten o seu, non? E dice, pero por que? Dixo, porque ti dobras distinto aos demais. Eu dobro como a todo o mundo, non? E analizándome a mí mesmo, deime conta que lles chamaba a atención. Eu non dobraba pola boca, dobraba polos ollos. Quedabaste coa xestualidade, non? Non hai ningunha comunicación máis directa cos ollos de outra persoa. Ti podes estar falando nun idioma estranxeiro, pero miras aos ollos e entendes a intención do que te están dicindo, non? A boca non ten intención ninguna. Entón, se ti miras para os ollos, ves a boca. Pero se miras para a boca, non ves os ollos. Non? Claro. Claro, eu a mellor éramos todos moi malos por cando empezamos nisto, porque inventamos a dobraxe en galego e o galego para as películas, entón cometemos moitos erros, como era lógico, non? Éramos moi malos, pero dentro do malos que éramos, pues, eu era unha amiguinha menos malo, non? Entón parecía o, que era bo, pero... Ou polo menos intenta, non? Intenta un, pues, ir mellorando no que fai. Sí, eu, sí, penso claro. Eu penso que mellor, o máis honrado que pode facer un cando empeza en calquera cousa é tentar melloralo en todo momento. Aínda que leve 10 anos facendo, pois seguir mellorando, intentando... No, tentando mellorar. Claro, pero... A veces que aún chamanlle, como me chama a min, como me di a min a muller, dime, que lle pasaba tamén a Fede Pérez en Era Visto, no, que lle dicía, eres un... Ai, non me ven a palabra agora a boca. Pero... É como que colles un tema e lévalo a fondo, ata o final, desenvólvelo ata o máximo que ti podes facer, non? Uh-huh. E eu sempre fixen iso, cando me deu de facer dieta, fixen dieta ata o límite, cando me deu de correr, corrín ata o límite, de feito esgacei un xionllo, cando me deu por bici, fixen bici ata onde eu puiden facela, e é todo así, non? Eu penso que o mellor que podes facer un é adicarlle, meterse a fondo no que tenta facer, non? E ademais este foi un colectivo que a ese nivel... Eu escoito vos moitas veces falar do tema do galego, non? Resultame moi curioso, primeiro, interésame moitísimo a vosa opinión, non? Eu escoitaba escoitando a Miguelo, por exemplo, o Jato Cósmico, a Eva, que ademais é tamén medio da miña terra, non? É de Barreiros. Eva... No, de Barreiros é Melody, Luz de Tea, de Barreiros.
Lo de Eva, onde é? Eva é de Carballo. Carballo, vale. Bueno, é igual, escuitando Eva a Carballo. Eva. A Eva. Bueno, escuitando a moita xente, non? Entón, pasame unha cousa moi curiosa, que por unha banda interésame moitísimo as vosas discusións, e por outro lado, cánsame moito. E vou explicar isto, claro. Porque... cánsame moito, por que? Porque nós fomos dunha xeración que tivemos que luitar contra os nosos propios prexuizos, porque tamén nos tiñamos. Temos unha autoxenreira co idioma brutal. E tivemos que pelexar contra iso nun medio que nos era hostil, porque os estudos de dobraxe estaban na Coruña, Vigo e Santiago. En Santiago menos mal, pero na Coruña e Vigo non era o mellor sitio para dobrar en galego, non? Porque naquel momento... Era unha cousa rai, pero de que vades? De que queredes facer? Por riba, os nosos profesores eran actores e actrices de Madrid, ensináronos o oficio en castelán, co cal nos non sabíamos como enfrontar. Non sabíamos falar galego nas películas, entendes? Claro. Enfrontámonos, levamos moitas. E foi un colectivo que, primeiro, fixo unha verdadeira catarse, aprendeu moito en pouco tempo, pero moitísimo. Ata poñerse a un nivel que eu creo que é das mellores dobraxes que hai, ou que houve, hoxendía empeorou, pero houve un momento que eu creo que era das mellores dobraxes que había en España. Por suposto, por riba incluso, que tamén é un mito que a dobraxe de Madrid e de Barcelona que é das mellores do mundo, eu xa tiven exposicións nalgún congreso onde demostrei que non é así, e eu creo que estaba por riba delas incluso a dobraxe galega. Fíxate o que estou dicindo. Alguna vez te coñeceron pola voz? Sí, e ademais... Podo contar anécdotas que me parecen alucinantes, non por min, senón por pola outra persoa. Unha vez hai... vouche contar primeiro como me xurde esta pregunta, non? Porque a min pasoume vendo a serie El Ministerio del Tiempo que Ramón Langa, cando vin aparecer a Ambrosio Spínola, Ambrosio Spínola para servirle, non sei que, digo, Conan, pero este Bruce Willis. Pasouche a ti iso, que ti tamén estiveche en el Ministerio del Tiempo. Sí, cadrei con Langa nunha serie que el facía de preso e eu facía de xefe da prisión, que era como se chamou aquilo? 2055, ia se chamar. Ai, ai, que desastre. Non ves como teño mala memoria para... Bueno, é igual, unha serie que facíamos de cárceres no ano 2055. Está cadrei con él, sí. Además foi moi gracioso o encontronazo. Pero pasouche, entón pasouche que... Pois sí, mira, contoche dúas. Unha vez na autoestrada hai moitos anos e a camiño de Vigo, pues, imagínate, 7 da mañá, baixo a fiestra do coche, digo, ya había unha rapaza na cabina, e digo, bos días, e dime, Mel Gibson. Como dirían os de... Por aí abaixo, flipín, o sea, flipín, porque sí, se tivéssemos unha conversa longa e tal, pero non foi dicirlle, bos días, e dime, Mel Gibson, eu como? E ti dobras a Mel Gibson, e outra vez aquí na Coruña tamén hai anos, que tamén me pareceu alucinante, no banco, estaba, creo que cobrando un cheque ou non sei que, entón, bueno, pues 4 ou 5 frases, tamén era unha rapaza, unha caixeira, dime, ti dobraches sempre xonxa. Sempre xonxa son 30 e pico anos, non? Sí, é a segunda gran producción en galego. Sí, sí, no, bueno, fixéronse tres daquela. A primeira foi esta curtiña de 30 e pico minutos. Mamá Asunción. Mamá Asunción, creo que foi, tengo orgullo de ser o primeira longametraxe en galego, porque pasa de media hora, creo. A ver, que se nos corta. A ver, hola. Cortouse. Acabou sí, pero... a batería ou que? No, fuches ti, que se me foi. Claro, e ti a min. No, isto cortouse. Bueno, porque eu seguía coa xente. Seguimos. Ben, no, dicíache que iso que foi Mamá Asunción de fixéronse máis cousas nesa época. Sí, fixéronse sí. Tres películas que fora Continental, que fora a película fundacional da que foi a produtora Continental, e fixérase Urxa. Estrearanse tres películas aquel ano. Eu coñi unha gran amizade con este home, con Piñeiro. Nada, iso que fun dobrar a Madrid, pero que me chamou moito a atención 30 e pico anos despois, cando ademais a voz estaba media distorsionada, porque era outro tipo de tratamento do son e tal, ainda se traballaba en rolos de cine, sabes? Unha especie de sinfins. Entón tiñas que cambiar o rolo cada vez que facías. Non era digital.
Outra das preguntas que adoito facer nesta historia, vou correndo porque que non sei que pasa hoxe que non me está cargando. Isabel Blanco. Bico, sí. Isabel. Vai haber lío aí, eh? Vai haber lío o venres que ven, eh? Así que competimos. Mira unha cousa, se puideses de repente, vale? Puideses coller, agarrar unha máquina, un DeLorean ou o que ti queiras. E viaxar no tempo, estou movéndome moito porque teño que poñer a cargar a tablet, que non me está cargando co coche, entón teño outra alternativa aquí. Vale, agora vou mirar así para baixo porque teño aquí o tempo. Se puideses viaxar no tempo e conversar 2-3 horas con alguén, futuro, pasado, a onde irías, a que data irías e con quen conversarías? Ai. Pois seguramente con miña nai ou con meu pai. Morreron hai uns anos. Sinto moito. Así a vida. Falaba onte, porque falábamos no lugar destas cousas, eu digo que tiven o privilexio vital de, para mim foi un privilexio, de estar cos dous no momento en que morreron. Sí, pero é un privilexio. Digo en serio, non é... A min que ainda os teño, agora mesmo visto así, pois soame a que vai ser moi duro ese momento, pero sí que é certo que me gustaría estar aí. Sí, para min foi, decir, claro que é duro, non? Pero é tanto que che dan o que me deron e seguramente o que nos dan nosos pais, non, que me parece que menos, non? Eles trouxeronte que menos que os acompañes cando se van, se tes esa posibilidade, ese privilexio que eu creo que é mira o que estamos pasando agora, non? Que moita xente que se vai e non hai posibilidade de acompañala e pareceme terrible, absolutamente terrible, ¿no? Entón, como eu non son nada mitómano, Ai, temos mala cobertura aquí. Pois a cobertura aquí está ben. Estamos tendo problemas técnicos. Non sei, a ver, agora, volvemos. Pois dicíache que se tivese esas 2 ou 3 horas, gostaríamos estar ca miña xente, non? Indan que eu lle dixen todo o que lle tiña que dicir a meu pai ou a miña nai, pois sempre hai conversas que quedan pendentes, non? Que, bueno, que me gustaría volver a falar con ele. Eu sempre entón, digo que me gustaría falar co meu avó Francisco. Ves, claro. Porque non, é unha persoa que, claro, morreu cando tiña 2 anos, eu non tiña avós. Ah, entón, claro. Houberame gustado moito coñecer a esa persoa, porque tiña... Él traballaba nun aserradeiro, pero polo que conta meu pai, no, tiña a cabeza moi ben asentada. Decía, hai que traballar máis co cabeza a poder ser que co corpo. Decía o meu avó Francisco. Sí, sí. É curioso. O meu dicía unha cousa parecida, iso, ganase máis tempo facendo contas que traballando, ás veces. Ou que contando contos. Sí, sí. Mira unha cousa, que canle de YouTube coñeciches hai pouco tempo que te chamara a atención, que dixeras ti, ostres, mira. Pois sabes que pasa? Eu son, sobre todo, moi podcast, moitísimo. Incluso antes de que se inventaran os podcast, eu xa facía podcast. Baixaba cousas de internet e levabas nun MP3 ou nun CD para ir escuitando no coche, non? Pues, Juan Antonio Cebrián, por exemplo. Pois, pues, daquela, imos facer unha cousa nunca feita nas conversas da Lobeira. Recoméndame un podcast que estés a escoitar, que che guste agora mesmo. Pois hai moitos, metesme nun lío, sinceramente. Digoche cousas que a mí gustame, por exemplo, despois teño unha memoria de peixe para isto, non? Pero gustame moitos de historia, entón estou escuitando moito a Nieves con Costrina, que ten unhas cousas moi curtas, non sei se a coñeces, está. É unha muller que fai moitas colaboracións na SER, en Radio Nacional, en sitios distintos, contando anécdotas da historia, non? Moi breves, de entre 8 e 15 minutos. Entón colgan despois os programas de radio, colganos no podcast, non? Entón estou escuitando moito a Nieves, porque incluso durmo con ela, porque quedo dormido, tampouco me importa, podo escuitarlo o día seguinte. Logo, escuito moito, houve unha época, estive viaxando a Madrid hai pouco para traballar alá,
Entón, no camiño de vida de volta, escuito podcast seguidos. Escoitei bastantes de Álex Fidalgo, que ademais coñezo a Álex. Lo que tú digas. Lo que tú me digas, ¿no? Lo que tú digas. Sí. Sí, lo que tú digas, Sí. Pois escoitei bastantes. Había, porque creo que leva as entrevistas dunha maneira moi, moi guai. Sí. Gústame moito. A mí gústame entón, moito porque non él nunca se posiciona e é como unha, é un pouco, salvando moito as diferenzas, é un pouco que eu intento facer, non? Tamén, pois, un pouco metedaca de decir, pois ir conversando, non que seña pregunta, senón, pois, sí, un pouco ir fiando un pouco todo. A mí gústame como as leva, creo que chega a un nivel de confianza e de profundidade a veces nas entrevistas con xente que eu coñezo. Escoitaste a de Galloso? A de Galloso non. A conversa con Galloso está moi interesante. O que pasa é que seguro que non te sae... Sí, dime. Con Reixa, con Zaera, comentei hai pouco a Zaera, para min foi a mellor entrevista que escoitei a Zaera. Pareceu-me interesantísima, había cousas de Zaera que eu non sabía, tampouco teño por que saberlas, pero que me pareceu unha divertida e profunda. Con Reixa, pareceu unha entrevista moi profunda. E que, aparte, calquera desas conversas son moi inspiradoras, porque, ao final, o mesmo que esta que estamos mantendo nós, ¿no? A min resulta-me moi inspirador falar con xente e escoitar pois, outros puntos de vista, outras ideas, claro, outras anécdotas, porque, ao final, todo iso vai entrando aquí dentro, vai facendo as súas historias, ¿no? Dime, pero por eso, favor... Escoito sí. As cóbulas de la brújula, escoito de historia, moito ser historia, escoito a veces programas de... Ahora me vais a ir o nome do psicólogo este... O que fixo o libro da sorte, Álex Rovira, cousas moi diversas, non? Pero porque eu saio a andar, sempre que podo, ando 2 horas a bo ritmo, por este paraíso que teño aquí ao lado, Torre de Hércules e tal. Escuito moitos de mitoloxía, entón faime moita compañía, ábreme moito a cabeza escuitarvos. Pareceme un exercicio maravilloso ir andando, que de repente... Coñeces escuitevos a vos moito. Coñeces Pod Galego? Non. Pois tes unha páxina en agora.gal, chamase podgalego.agora.gal. E aí tes máis de 60 podcasts en galego aí. Hai de todo, hai desmontando a historia en galego, que che pode molar. É un rapaz que fala de historia en galego. E hai algún máis. Escoitei algúns moi bons, escoitei algún moi bon, mellor algún deses, sobre a historia, por exemplo, estou moi metido últimamente nun mundo vikingo porque estou escribindo un novelo. Sí, son contos enxergados entre sí, entón non é unha novela, é un novelo. Bueno, ando duns mundos para outros. Resulta que o meu cativo do conto, que empeza sendo un cativo, empeza o conto dicindo se fago a primeira comunión podo ir de vikingo. Porque, bueno, hai toda unha historia pola que el quere ser vikingo, non? Entón, bueno, estiven aí... Ti sabías, cousa curiosa esta, ti sabías que o segundo apelido de miña mai, Ulfe, ven das hordas de Ulfo vikingo, Ulfo na zona da Mariña. Ulfo galego. Ulfo galego, sí. Sí, coñezo. Ulfo galego, pois o Ulfe de miña mai ven daí, creo que quedan 8... 8 deben de quedar en Galiza. Sabes que pasa, ademais? Que, claro, a historia... aquí démoslles. Sí. Aquí os vikingos saíron daqui... Levaron. Pero despois houve... O cal tamén era bastante normal na época. Ao parecer, houve moita simbiose, incluso de... Ai, por que non nos axudades a pelexar contra este señor que nos está aquí tocando un pouco o fuciño, non? Entón, había unións, que non era todo andar a guerrear o día inteiro, non? O meu conto ten que ver con iso, porque eu imaginábame eses homens do norte que de repente chegasen aquí e visen este berxel. Eles eran... Ser vikingo non era un oficio. Non, os vikingos non eran unha raza, viñan vikingar, que era saquear e tal, non? Saqueos, non? Pero eles eran labregos, eran gandeiros, entón chegaban aquí, eu imagino a esa xente chegar aquí, pero isto que é? Isto non se parece nada a nosa terra, nin a Inglaterra sequera, non? É un berxel, non? Entón, un dos vikingos decidiu quedar aquí e enamorouse. Ainda que a día de hoxe custe bastante imaginar Galicia
sin os eucaliptos, non? Pero, ah, pero, claro. Pero tiña que ser precioso, as claro. Fragas e todo, sí. Tiña que ser moi guai. Dime unha canción que te axude a poñer as pilas, que digas ti, neses momentos así un pouco baixos, que te enerxice. A mí gusta, son de moi bodente, entón, escuito case de todo, non? Pero non te creas que necesito un moito pulo. Máis ben, deime conta que cando estou profundamente inquedo, teño que escuitar a mulleres cantar. Non sei por qué, pero teño... Entón, escuito, gustame moito o sul de sempre, non? Escuito as grandes do jazz e do sul, non? Iso tranquiliza moito. Necesito máis iso que non... Xa que non son, poñer pilas, non? Si, sí, xa son roqueiro de nacemento, non necesito moito para poñerme arriba. Necesito máis ben algo. Eres máis como dicía Emilio Duró nunhas conversas destas, nunhas charlas de para motivación e todo o rollo, dicía, apretas o puño, non? Pegas tres chimpos e dices, e xa estou en todo alto para comenzar. Si, sí, si, sí, si, sí, si. Sí. Eu noto moito polas mañás porque aquí na casa hai dous bandos. Estamos os que, bueno, hai que erguerse, non che apetece nada, pero pos un pé fora da cama e xa está, non? Non? Entón levantámonos con bo xenio pola mañá. Estamos a Pecrecha, Patricia máis eu, que temos bo humor pola mañá. E logo están a Patricia nai e Dani, que é a seguinte, que hai que darlles unha tregua polas mañás para que desperten, non? Entón, bueno, que despois cando despertan para diante, como a todo o mundo, pero, bueno, son, eu creo que veo ritmos distintos, non? Cada quen. Que te iba a decir eu? Preguntaron... Ah, mira, temos aquí non vexo moito, pero temos Vicos, Mai Cabraña, Vicaso. Sí, bueno, un saúdo moi grande a toda a xente que aínda, despois dunha hora e 18 minutos, seguides por aquí. É un verdadeiro, para min é un verdadeiro honor ter tanta miña cuñada. Xente boa por aquí. Esa era miña cuñada, Prada 72, Vicos, cuñada. Ben, preguntándonos tamén... En Málaga, está nos escoitando. Jolín, pues mira pa aí. Sí. Bueno, en Estados Unidos, a ver, ollo, ¿eh? Ah, efectivamente. Isto xa é internacional, non? Xa che digo. Preguntábanos tamén, Bea do Casabella, se voltarán as actuacións con Xavier Dey. Supoño, non sei, o mundo dá moitas voltas. Para min foi... É que fixemos moito traballo xuntos, Eu creo que estivemos... Durante uns anos, aparte de Matalobos, que traballamos todos os capítulos de Matalobos prácticamente xuntos, temos aquí unha argentina, Marcela, de Argentina tamén, que despois de traballar tantos anos en Matalobos, fixemos Gaivotas Subterráneas, e creo que en varios espectáculos fixemos por riba de 250 actuacións, máis todos os meses de ensaio. Entón eu creo que nos viamos máis cá a familia, ¿sabes? Sí, sí. E para min é un tipo ao que lle teño un profundísimo cariño, é medio irmán. Paseino moi ben con él, aportou moito na miña vida, querémonos moito. Bueno, eu quero lle moito a él e eu creo que él tamén me quere moito a mí. Hai amigos así, verdade? Hai amigos que unha topa que son que rematan sendo como se foran da familia, prácticamente. Esa familia non elegida, esa familia elegida, non? Que está por riba da familia, sí, con todo o respeto, pero están veces por riba da familia, sí, sí. Sí, te iba a decir eu cando publiquei a imaxe, no, a miniatura da conversa o mércores, uh-huh. Unha compañeira miña, Carol, dixo, "Qué guapo es." No, puxo o comentario, "Qué guapo es este hombre." E fíxome moita gracia porque estaba coa muller no salón, no? E digo, "Lle, mira o que pon Carolina, da non sei que." E dixo, é que é guapo. Dixome Lucía, a min, no? É que é guapo. Dixo, ainda que lle vai facer? Dixo, ainda que eu, quédome con Xavier Deime. Sí, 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 a miña claro. Lucía. A miña Lucía é máis de Xavier. Máis de Xavier. Sí, sí, sí. Eu creo que, a ver, Xavier é máis novo que a min. Éramos unha parella... rara, complementábamonos moi ben, tiñamos aí puntos moi extraños, non? Eu xa che digo, a min, Xavier que me aportou moito, foi unha época que sepan que se viene tintura e botox para Luis. Para método criminal. Pois,
foi unha época que entrábamos na crise pasada, non? Mira que eu fago cousas, dobraxe e tal, non sei que, de súpeto mirabas para o horizonte e non había traballo, nada. Que isto é moi noso, moi do noso traballo, non? Collín un pouquiño de medo. E un día dixenlle, tiñamos unha xuntanza con xente que eran moi fans de Matalobos, bueno, estábamos na xuntanza e propuxéronme facer un monólogo. Dixen, sabes que acabame de propoñer un monólogo e non está mal o tema. E puxémonos a facer iso. E axudoume moito esa filosofía roqueira que el ten, sabes? Porque eu tive a mellor a fortuna en plan, de... Isto non escribas, que isto sacámolo cunha improvisación. Que despois, aí somos moi iguales, somos moi maniáticos, repasábamos o texto todos os días, todo o texto da peza, e a veces dúas veces, se levábamos un mes en facela, repasábamola dúas veces. Que iso non o fai todo o mundo no teatro, non? No, vamos. Nos éramos moi, moi cabezóns, nese sentido somos, buf, moi, moi tal, non? Pero logo temos puntos moi distintos e tamén pasábanos un pouco con isto, non? Que había moita xente que o rol máis máis malo pillastre, roquerillo, por chamar de algún xeito, molaballe máis co mellor un pouco meu, non? Que máis vacilón, non sei como explicarme, non sei como en que sitio poñerme, non? Pero bueno, que sí, que era unha compensación moi chula. Cando traballábamos tamén, eu era moito de improvisar. Eu recordo que as primeiras funcións que fixemos de Sede de Mal, mirábame cunha cara de mala hostia Xavier, como que dicindo, vas deixar de improvisar? Sí, porque non lle molaba nada iso, sabes? Ele iba polo libro, e aparte que é un reloxo, é perfecto, non? Pero cando se acostumou, que foi moi rápido, eu creo que era dos que máis rían no público, entón xa está este que as súas chorradas, vamos a ver que se lle ocorre hoxe, non? Entón, estaba mirando para min, partíase a rir cando había unha boa, e pois seguíamos. Isto comentaba Paco de Lucía no documental que lle fixo o fillo, no documental que lle fixo o fillo sobre el, despois de morto, montou un documental e tal, e comentaba Paco de Lucía que él era un guitarrista virtuoso, que él levaba a guitarra na sangue, non? Pero que tivo que viaxar a Estados Unidos e coñecer a Aldi Meola, un guitarrista de jazz, para aprender a improvisar, porque él non sabía improvisar. Claro. E decía que, claro, que as primeiras veces, o Aldi Meola decíalle, Paco, toca e sígueme, ¿no? E claro, que a él lle custaba horrores, porque non había peza escrita, él tiña que sacar da cabeza e que non tiña a cabeza preparada para iso e que as primeiras veces que o pasou moi mal, ¿no? Pero que unha vez que se soltou, de aí saleu o Saturday Night in San Francisco, creo que é o disco que é brutal. É un disco que, además, tes unha guitarra en cada canal. Unha guitarra na dereita, outra na esquerda e outra no centro. E se pos uns cascos, no, flipas, porque estás vendo o escenario, pechas os ollos e estás vendo o escenario. No? E é maravilloso escoitar iso. A mí amosáramo un amigo de Cádiz, no, pero... No caso de Xavier non é tanto, é dicir, Xavier cando se necesita improvisar no teatro ou nunha serie, vai sobrado, aparte é moi bo. No, el pasáballe máis co humor, porque ata que, bueno, era unha máquina que non probáramos, entón ata que iso se proba, e a mí é que me mola moito, e creo que non o fago mal de todo, o contacto directo co público, sabes, o... De aproveitar unha risa dalí, un teléfono que soa, entón, esas cousas, pero él, ata que estivo ben amarrado, era como, espérate, que despois ao mellor nos acordamos como volver, ¿no? Pero cando se habituou, era unha confianza cega un no outro, e era moi, moi divertido, acórdome como unha das mellores épocas artísticamente da miña vida, sí. Con cal papel de todos os que levas feito, que levas uns poucos xa, te quedas? O papel, que digas ti, este foi o meu papel. Non sei. A ver, eu débolle moito a... Para mí, eu sempre digo que Matalobos foi un agasallo, non? Foi un agasallo porque era un papel brutal e pola propia dinámica, porque foi unha serie onde nos tiñamos contacto directo cos guionistas. Por exemplo, conto isto... Os Matalobos, en Matalobos, non eran os protagonistas cando empezou a serie.
eran un 50% da serie, o outro 50% era a Garda Civil. A Garda Civil. Levábamos 12 capítulos feitos, chamábanos o Dream Team a Xavier Deive, Dani Currase e eu. Foi unha conxunción brutal dentro do primeiro día, e non traballábamos nunca antes xuntos, pero foi brutal, era divertidísimo traballar con eles. Xenerouse tanta potencia no traballo que reescribiron os capítulos todos a partir do 12 e cambiaron as porcentaxes, o sea, pasaron os Matalobos, o clan, a ser o protagonista absoluto e os outros nun segundo plano importante, pero non compartido ao 50%, non? Isto, ou de repente metías entre líneas, ou mellor, o humor. Eu metínlle humor, o que pasa é que ao mellor nos alongamos, pero hai unha anécdota de por que empecé a meter o humor a Carmelo, non? Foi unha situación un pouco complicada que se deu en plató, eu resolvino con humor e aí quedou. Bueno, pois os guionistas colleron o humor e meteronllo a partir dai o guión. Entón, houve unha conxunción entre o equipo en xeral, guionistas, a xente que traballa, son series que se fan con 4 pesos. Entón, se non chega a ver esa conxunción, sería imposible. E deus unha conxunción perfecta. Pero, por exemplo, acabamos de facer Método Criminal co mesmo equipo, prácticamente, eu pasei non como un anano. Disfrutei non moitísimo. Sí, sí. Muito, muito. E hai secuencias aí que, para min, como actor, eu creo que son un agasallo por parte dos guionistas. É dicir, é destas de... Estas vou nas facer poucas veces na miña vida. Eres seriéfilo, Luis? Sí, pero... Pasouche... O sea, sí. Pasouche unha... A min pasoume unha cousa, voucho contar, e a ver que che parece a ti. Eu cadrou que cando comezamos a ver Matalobos na Lobeira, comezamos a ver Lucía Maseu, vimos la anteiriña toda, vale, co hype que eso supón, cada, sabes, isto de cada semana un capítulo é unha cousa que agora a xente con Netflix non entende, pero esa ansiedade que che iba entrando ao longo da semana ata que chegaba o día do novo capítulo de Matalobos e tal, pasábolo así un pouco, ai Dios, como me tarda, que como me deixan así e tal, ¿no? E pasoume a min, a Lucía non, porque non lle mola tanto ese tipo de series, pero eu estaba vendo The Wire, cando pouco antes de que comezara Matalobos. E resultoume que vi unha similitude moi... moi conxelado, Fran. Sou o teléfono... Ah, perdón. Que se iba a batería. Ah, sí. Vale, vale. Sou o teléfono que... Ui! Ay, a min... Dicíache que apreciei... Que viches unha similitude... Moi vaga no tema das tempadas entre The Wire e Matalobos. Pode ser? Pois non sei, porque The Wire... Eu son moi animal, porque falo moi francamente sempre, corto-me pouco. Entón, sinto, se pode parecer incluso agresivo ás veces. The Wire comprara en DVD... Vindo os capítulos, estaba dobrado aquí, estaba moi mal dobrado. Sí, o sea, sí. Pero moi mal dobrado. E sinto moito compañeiro, bueno, coincidentes laborais que non compañeiros, porque non todos son compañeiros, hai xente que só son coincidentes laborais. En ese caso eran coincidentes laborais, traballan no mesmo camín, pero non. Son bravo que llevamos a hacer. Gústame iso. Vou non anotar, porque eu tiña unha que era... non sei se sabes, eu estou nas Forzas Armadas, e había un xefe, cando entrei de mariñeiro no 96, había un xefe que dicía, amigos no, compañeros por orden ministerial. É bastante boas siglas, que compañeros por orden ministerial. Por orden ministerial, exactamente. Pois estes eran coincidentes laborais, nada máis. Bueno, ten a súa explicación laboral tamén, é dicir, porque aquí non sempre se respetaron os convenios. Estaba moi mal, moi mal, moi mal. Entón, collínlle tanta chirria que non a puiden ver nin original tampouco. Dixen, cando paso o tempo, e sigo atendo guardado nos DVDs. Pois pasa o tema de que a primeira tempada vai un pouco así de os clans, ¿no? de traficantes e todo o rollo. A segunda tempada, que en Matalobos ía ao porto, ¿no? Aos desembarcos a gran escala, en contenedores e todo o rollo, pues tamén en The Wire pasa iso, ¿vale? Que vai ao porto de Baltimore, sí, e un pouco o rollo do porto. Despois toca outra tempada, que é cando Carmelo tentaba facerse alcalde. Sí. Lembraste? Sí. Pois tamén vai un pouco que o alcalde de Baltimore intenta, sabe, o tipo que é o capo intenta meterse a político en Baltimore.
fíxeme moita graza porque dixen eu, seguramente o tipo que escribeu Matalobos era fan de The Wire. Sabes? Porque aínda que logo hai unha diferencia amplísima, no, na serie en si mesma, pero sí que a grosso modo a liña está un pouco plantexada así, no? Primeiro preséntanche os capos pequenos, logo como intentan ampliar horizontes, todo o rollo, no? Porque The Wire de que ano é? Buf, moito antes, é dos 90, no? Penso que de finais dos 90, pode ser, ou de mediados dos 90. Espera, temos agora aquí o mata cuñados, no? Sí, é que non The sei. The Wire, sei. No. Primeira emisión 2 de xuño de 2002. Claro, pois pues aí, de primeiros de 2000, sí. Ah, bueno, finais dos 90, diste. Claro, finais dos 90, 2000, é que eu non sei, eu vina antes que Matalobos. Xa, é Matalobos... 2004, non? É do 2004, imposible. É que non sei, non recordo. Vamos, que privilegio. Que privilexiado és, que tens un ordenador aí que podes mirar cousas. Sí, sí. Sí, non, sí, é máis tarde, sí. Ponse, entre 2009 foi a primeira emisión, 2013. Sí, conste que non me no, so... No. A ver. No, en sí mesmo non hai comparación posible. Xa, no. Porque a trama é completamente diferente, pero sí que primero... as tempadas están plantexadas dunha maneira similar. Sí, o que é a tempada en sí. Sobre... como o plano xeral no que pasa todo, ¿no? É que eso pasou por dúas grandes cabezas. Primeiro a de Carlos Portela, acordaste de Carlos Portela, que era o doutor TNT no Xabarín Club? Sí. Que era o que presentaba cómics desta historia. Sí. Carlos Portela é un... Bueno, Carlos Portela... despois estivo Alberto Guntín, que agora acaba de marchar tamén para traballar en Netflix. Son dous cocazos inmensos, non? Alberto Guntín non estaba tamén implicado en Padre Casares? Sí, sí, sí. Eu creo que os dous. Padre Casares tamén estaba Carlos Portela, Pero é posible que coincidiran, porque traballaron moito tempo xuntos. Cando Carlos marchou, quedou un pouco no seu sitio Alberto. Pero eran colaboradores de sempre e tal. Son dúas cabezas privilexiadas, non? Teño falado moito con eles, pero... Non recordo especialmente nunca que me puxeran The Wire como unha das series. Eles son moi cinéfilos, moi de series. No, claro. Pero bueno, pode ser, Obviamente, a mí foi algo que me xurdeu agora preparando as preguntas e tal. Lembrei que no seu momento dixen, hostia, mira, resulta que a segunda tempada de The Wire pasa nos molles de Baltimore e Matalobos tamén vai aos molles de Sardiñeira, ¿no? E dixen eu, anda. Mira que curioso o detalle, ¿no? Que ese detalle nada máis, porque despois o resto da trama completamente diferente. Distinto, sí, sí. Unha cousa que me xurdiu, porque coido que en algunha entrevista o comentaras, que che fastidia máis? Que te chamen Carmelo ou que lle poñan unha S á Iglesia? Home, non, que me lle poña unha esa Iglesia, sempre, claro. Hai moitos anos, dicía Farruco, que é un tipo maravilloso, Xosé Luis Bernal, falando disto, de que, porque eu chamaba Xosé Luis, un día temos amizade, non traballamos xuntos en Terra de Miranda, un tipo maravilloso, Xosé Luis. Dixen, pero non che fastidia un pouco que che chamen Farruco para arriba, Farruco para baixo? Dixo, eu sempre digo que na miña cama dormimos a miña muller, Xosé Luis Bernal, e Farruco, que é que me deu de comer, non? Entón, sempre me pareceu maravilloso, porque detrás desa broma hai toda unha filosofía de vida, non? E é que é o meu traballo, forma parte del, está ben, dicir, non teño ningún problema en que me... Outra cousa que me confundan con Carmelo, non? Pero que me chamen Carmelo non me parece mal. E o de Iglesia tampouco me parece mal, entendo perfectamente, pero prefiro que me chamen Iglesia porque é endémico e vamos defender os catro que quedamos, non? Mira unha cousa, e chega Método Criminal, vale? Chega en ese momento John Malkovich no que Luis Iglesia ten que facer de Luis Iglesia. Sí. Como fixo Voz Audiovisual? Mandouche un guionista a vivir contigo un mes para que escribira? Bueno, de feito, a ver, hai cousas biográficas, pero non ten nada que ver a personaxe comigo, non? Non, pois mira, foi durante o confinamento. Durante o confinamento, Alberto, bueno, como nos pasaría a moitos, neste oficio estas cousas son así. Os 15 días ou 3 semanas de estar confinados, a mí foiseme
o noso é un traballo que nunca sabes cando vas traballar ni se vas ter traballo, sí. ¿No? Eu tiña máis ou menos algunhas cousiñas para 5 ou 6 meses, que neste oficio iso é moito dicir, ¿no? E ás 3 semanas caeu absolutamente todo, como lle pasaría a moita xente, ¿no? Entón, sí, é certo que teño unha filosofía de vida un pouco tranquila. Decidín deixar de escutar noticias aos 15 días. Dixen, esta xente non ten nin idea de que temos diante. Estános mareando, estános comendo o tarro, e non vou deixar que mo coman. Entón, vou escutar algo, as noticias todos os días, pero un anaquiño pequeno. Non, sí, non caer nese... Estar... Non, porque notei que entrábamos todos nesa loucura, non? E entón, pois, a facer cousas que tiña pendentes, pois, escribir, e ler, e, bueno, pois, xa que teño que estar aquí, intentar disfrutarlo da mellor maneira posible. E outra foi, eu podo facer algo, se está me caendo o traballo, teño algo que eu poida facer, que estea na miña man, se non teño nada que facer, pois, esperar, porque non me queda outra tampouco, non? Entón, intentei colaborar, pois, como facíamos todos, non? É dicir, pois, vamos facer unha canción entre 20, e imos... E pois nunha residencia de ancians que me pediron unha colaboración, pois unha colaboración, estas cousas que facías. Sí. Esperar. En esa espera saíume un casting para unha serie en Madrid, e chamoume Alberto un día, contoume esta historia. Dixo, mira, teño unha idea na cabeza. A ver que che parece, porque estás implicado. Cando me conto, parece maravilloso. Dixo, gustache, sí. Dixo, a ver, ollo, porque, a ver, imos utilizar o teu nome, indan que non es ti, si vas... vai ser o teu nome e vais a falar como que é a túa vida, non? Xa, non teño problema ningún. E despois deime conta de que si hai, moitas veces, hai un amigo que di, ti escribiche o guión, porque hai parlamentos que poderían ser perfectamente meus, non? De opinión moito, sobre a vida. Gústame moito, teño que recoñecer que aínda non a vin completa, vale? O que hai. Pero gústame moito, no primeiro, o cabreo magnánimo este, na terraza, encantoume porque dixen eu, Dios, canto de verdade haber aí, porque pues bastante. realmente soa moi interiorizado. Vouche contar unha cosa, eu non estaría de acordo ca letra, non lle teño manía a xente que fai exercicio físico, nin que teñen abdominales potentes, non é certo, non? Albondigales, entonces, porque... chamo Giseu. Como? Albondigales. No meu caso. Entre outras cosas, porque eu cando fixen Matalobos estaba sí, moi mazas. A tono. Sí, e sabes por qué? Porque cando empezaron a falar de Matalobos 4 meses antes ou así, fixen o casting e tal, e eu dicía, é un tipo tan desagradable que ten que resultar atractivo. É dicir, ese tío cando quite a camiseta ten que ter abdominais para ben marcadiños, ¿no? Porque senón, o sea, se encima ten male apariencia física, vai ser un tipo absolutamente deleznable, ¿no? E metinme, sí. Tiña xinasio na casa, eran 4 ou 5 días a semana, 4 horas de xinasio. O sea, eso contaba xo a Alex no programa. Sí. Pois, sí, porque además foi ao meu xinasio, Alex, o que tiña daquela. Bueno, pois, que iba a contar eu? Porque xa empezo como aos vellos, que se me vai o fío. No, saleu polo rollo da encendida que tiñas sí. Na serie. Pois, mira, isto porque temos hai moitas cosas que son conversas que eu tiven con Alberto e con algún guionista máis, non? Falando da vida, do noso medio, de tal. Xa estaba escrita a secuencia, xa estaban entregados os guións, e como 15 días antes de facer esa secuencia, tiven un problema en Madrid, nunha secuencia. Eu estaba cun rapaz moi novo, estábamos ensaiando unha secuencia, antes, xusto o último ensayo antes da grabación, vai o tipo e mete unha do revés. Cruzou unha cara. Iso no noso oficio, é dicir, nin o marcaba o guión, nin estaba pactado, nin viña a conto de nada, nin a directora naquel caso nos dixera que... Entón, iso é unha falta de respeto, pero descomunal. Entón, acheguei mail e dixen, ya a próxima vez que me fagas iso, arranco xa a cabeza de enriba dos hombros, ti verás. Entón, bueno, parouse a rodaxe e dixe, mirade, eu non estou aquí para ensinar o oficio a ninguén. Se eu non me vou meter na calidade deste actor, se o fai mellor ou peor, pero no respeto en como teñen que ser as relacións, por suposto que sí. Isto é unha falta de respeto, é dicir, iso non se lle ocurre a ninguén de primeiro de parvuliños de interpretación. Como lle vas cruzar a cara a un compañeiro sen pactalo? Estamos tolos. Entón,
pasa que hai de todo, eh? non se pode generalizar, que é unha barbaridade, pero pasa en moita xente nova que chega a este oficio un pouco porque somos guapos, porque vimos de facer unha serie que arrasa entre xente da túa quinta, da quinta deles, non? Son guapos que rompen, eh? O sea, de guapos que son, sí. Pero teñen pouco oficio, pouca profesión, non? Entón, cometen erros dese estilo que non, tío, porque eu cando aprendín... Primeiro, terás un problema de mala educación na casa. Isto tiñan xo que ter ensinado na casa, que é o respeto polos demais. En calquer ámbito da túa vida. Sí. E logo, alguén xe tiña que ter ensinado o respeto neste oficio. E eu non son o profe de ninguén, eh? Eu son un compañeiro como a ti, aunque tens que respetar igual que te respeto a ti. Entón, viña cargado con iso, de maneira que cando tiven que facer a secuencia, bueno, non houve ni que ensaiala, dix, tira pa diante, veña, rodar, a máis botaba se nos, só se puido facer dúas tomas, creo que foi, porque se nos botaba a noite enriba, non había luz. Sí, a noite enriba, pero que eu viña cara a ela, e que realmente ela estaba, eu penso que parte da sonrisa salía lle sola, porque que era auténtico, é dicir, sí. Fíxeme moita gracia iso, non, que a encendida foi en plan, mira, por que isto da... Ai, quen era? Hai por aí un vídeo en YouTube. Antes preguntábame por YouTube. Eu utilizo moitísimo YouTube, pero sobre todo para consultar tutoriais de cousas. Tá, non? Sí que vexo moitas cousas. Pero non canles concretas. Vexo moitas cousas. E a veces, sabes, a propio YouTube que che recomenda, sí, cando ves moitos vídeos de a voz en Inglaterra, pois pues, despois... recomendo, xo, tal, pero nada específico. Contaba isto porque hai por aí un vídeo, xa ten os seus anos, de Gary Oldman, non sei se o viches. Boísimo, pues, contigo. Posiblemente, sí. Está falando á cámara, entón conta, dice, bueno, eu estudei en tal sitio, teño esta. Está nunha cancha de baloncesto, e ten un balón de baloncesto nas mans, non? Eu fixen estes estudos, teño formación en tal, estudei aquí, ten un currículum de preparación brutal. Gary Oldman, Gary Oldman. Sí. Dice, entón, empeza o tipo a quentarse, non? Dice, e revéntame que haxa tipos que polo feito de ser verdadeiras máquinas metendo balóns nunha canasta, pensen que tamén poden ser actores. Porque non, señor, un actor non pode ser. Colle un cabreo descomunal diante da cámara e tira o balón de baloncesto contra a canastra así de calquera maneira nun encesta. Entón, mira, dice, ves... Claro, dice, eu non sirvo para facer iso, non adestrei para facer iso, non te metas ti no meu, polo menos non presumas, non pensas que, sí, claro que calquera pode ser actor, pero non veñas pisándome, non? Sí, é un pouco hai a contra, que é o síndrome do impostor, non? Que unhas veces, pois un se sinte, eu que sei, eu por tutoriais e por autoformación, non? Máis que nada, pois aprendí moitas cousas de edición de vídeo, pero por outro lado molaríame moito facer un tutorial de edición de vídeo, pero por outro lado digo, pero quen és ti para ensinarlle a editar vídeo a ninguén si non tes nada que te avale, como dicir, ni sequera a mitad das cousas que vas dicir as aplicas nos teus vídeos. É dicir, eu cando edito son moi chapuceiro, non? A veces, non? Prefiro editar rápido que non editar ben. Moitas veces prefiro poñer o contido, aínda que seña un pouquiño mal, vale, un pouquiño deixado en algún ámbito, non no audio, falaremos diso agora, pero prefiro iso que non... Dicía meu pai, cando se intenta mellorar o bon, o máis posible que se rompa. E neste aspecto pasa iso, non? Pero... Permítesme que che dé outro punto de vista que ten que ver co que estás, sí, dicindo. Eu estou últimamente, teño un home studio, eso que se chama agora un home studio, pero teño material incluso bastante bon, é dicir, teño un moi bon micro, porque eu cando facíamos directos traballaba cun Neumann, é dicir, que é o Rolls dos micros, non? É de condensador e tal, e teño ganas de facer cousas, non sei que ainda exactamente, sei que, pero bueno, ainda... Porque hai non digas. No, pero sei que hai cousas que se me dan ben, non? Que hai cousas que digo isto sei no facer, non? Entón teño ganas de facer, e non que sexa para mí para metelo nunha gaveta, pero teño ganas de traballar. Entón, son de audio. Eu por formación controlo moito de audio
como narrador, como actor, pero non do lado da, do outro lado da peixeira, non? Sei, porque, porque che soa. Entón, estou me metendo moitos tutoriais para aprender a comprimir, para aprender a ecualizar, non sei que, non sei canto, vale. Vou facer unha cousa, deixame un momento, porque sí, isto claro. Acabame de dicir que me queda un 10% de batería, entón, agora, vai empeorar o audio, pero é o que temos que facer, porque... Escoitasme, verdad? Perfectamente, incluso mellor. Vale, é que eu non sei... Siguesme escoitando. Perfecto, sí. E eu a ti tamén. Pois vámoslo deixar neste novo plano. Vale. Porque senón isto acababa xa a batería e dame moita rabia que se acabe a batería. Entón, contame, tes un estudio? Pois dicíache que... Sí, entón estou empezando a traballar desde esa perspectiva de, bueno, aparte que para mí é como un videoxogo, paso moi ben, non? Estudando como se, bueno, o compresor, o limitador, o como limite se ecualiza. Alto, limite baixo. Sí, sí, as ecualizacións, que bueno, pareceme que é todo un mundo maravilloso. Entón vexo moitos tutoriais en YouTube e non... non che chegan sempre o da xente máis preparada. Ás veces hai tutoriais explicados dunha maneira moi básica, pero acabo de entendelo. Viches 4 tutoriais sobre a compresión, por exemplo, que non é un concepto doado. No. O sea, entender os parámetros da compresión a mí pareceme complexo, non? E vin varios de xente moi boa, de enxeñeiros de son, técnicos moi especializados. Eu entendía, pero non daba claro, así pero do... quizás eses son moi bons para a xente que xa sabe. Efectivamente. Entón, pero seguramente falta o que facía ti... este para dummies, ¿no? Sí, exacto. Entón, que seguro que se ti fas un tutorial sobre montaxe, enfrontes os teus propios problemas, ¿no? Sí, outro obviamente. Día... bueno, escuitei, por exemplo, a conversa co Jato Cósmico con Miguel, que me parece un tipo fascinante, non? Para a idade que ten, maravilloso. Una cabeza que... moi amueblada, eh? Moito, alucinei, porque ten 17, non? Ahora terá 18 xa. 18, hai un ano. Maravilloso. Ben, pois, acórdome que tiñades un... Falaba desde que el montaba co móvil. Entón ti dicías, pero é que hai boas aplicacións para o móvil e tal. É dicir, xente nova que está todo o día metida nas redes, que se manexa ben e que de repente fai falta que alguén fai falta, bueno, enténdesme que alguén lle diga, oi, pero que tens unha aplicación moi boa para o móvil, ou por que non probas isto? Porque cando eu empecei, tiven este problema e resolvino así. Sí, pasoume, e iso tens que mira, ser ti. Pasoume mirando, eu estaba tendo un problema, eu teño todo, son non levo unha mazá tatuada, pero son moi fan da mazá. Vale, non son fanboy, pero sí que é certo que valoro moito a estabilidade e todo, como sí, funciona sí. O tema da mazá, ¿no? Pois o ordenador co que edito, o portátil, é un MacBook Pro. Uh-huh. E pasoume que estaba tentando compartir pantalla en Twitch, nos meus directos, que son un pouco así máis anodino, máis tranquilo, ¿no? Pola noite e tal, e non era quen. E non era quen, e busca, e buscaba, e atopaba xente que che dicía tes que entrar no kernel, ir á máquina, facer este comando, non sei que. Dicía, pero que non pode ser tan complicado, como fai a xente que ten Mac para compartir a pantalla, non? E busca, e dixen eu, paro de buscar en castelán, e vou no buscar en inglés. E busquei non en inglés, non? Share screen with Streamlabs, bla, bla, bla. E sáleme un tipo inglés de Londres con 235 seguidores, vale, que dicía, no, tes que ir aquí, imagínate, tes que ir a ajustes, pantalla, e na lista desplegable esta, abaixo de todo, pon compartir pantalla. Pois tes que activar o tic do programa co que queres compartir pantalla. E dicía eu, en serio? É dicir, era tan doado xa... Que ninguén se paraba a mirar aí. Todo o claro, mundo buscaba, claro. No, pues, si non deixa, ten que ser un rollo da máquina. Entraban nas tripas, tal. E resulta que o propio é como o de gravar pantalla do móvil, no, pues igual. Uh-huh. Era unha cousa así, tiñas que activalo, tiñas que deixarlle gravar a pantalla, senón non a gravaba. E no momento, deu un ataque de risa.
Xa. Cando din co rollo, empecé a rir que me tiven que tirar na cama, ríndome, porque que decía, como eres tan burro de non ir ao básico primeiro e meterte, sabes? É como que, eu que sei, como que tenta facer cemento na casa, sabes? En vez de ir mercalo, pues, unha cousa así. Xa, pero é que ninguén naceu aprendido, entón... Claro, eu, por exemplo, tamén comprei un MacBook Pro destes reacondicionado para os... do refurbished deste que venden. Sí, sí. Que o mercaste ali no mercado, en Coruña? Merquei no online. Online? Sí. Sabes que tens unha tenda autorizada, Apple, en Coruña? Sí, sí, pero ten moi poucas cousas. Mirei iso tamén. No, pero a xeito de reparación tes dúas. Tes unha subindo para as baterías. Sí, sí, conozo as dúas. Que reparan. E hai outra abaixo no mercado, onde era o mercado. Sí, teño unha aquí pegada a casa. Sí, no, pero este en concreto, quería un que tivese bastante RAM para... Sí. E quería un modelo, que non quería meter un pastón, quería un modelo que aínda fose dos que se lle puidasen abrir as tripas. Tiña que ser un modelo do 2014 como moi tope. Sí. Tamén que tivese un par de anos de actualizacións para poñerlle os programas que a mí me interesa de pago, estas cosas, en fin. No, poden bastante, Poden bastante, porque eu teño un de 2010 e teño instalado o Mojave. Que sí, no. Apple xa non deixaba, pero... Efectivamente. Por aí tal, e metí. Pero así, no, pero que, por exemplo, quero comprar un bo programa de edición de vídeo tamén, e tal, bueno, estas cosas. Entón, sei que vou ter ordenador para moito tempo. Pero claro, o que dis ti, eu estaba acostumbrado a traballar con PC. O sea, para empezar, o botón de cerrar vai no lado oposto. Claro, e a veces hai e iso que eu tamén teño un iPad e tal, entón, bueno, non me é de todo descoñecido o sistema de o iOS, pero é certo que ás veces é tan lógico a maneira de traballar de Mac que che leva un mundo, dicir, porque en Android ou en... Non, levaríache un mundo... É moitas veces cambiar o esquema de como tiñas esquematizado facer as cousas e cambiar. A min dérame un consello, un rapaz que tiña todo o Mac e tal, e dicíame, o primeiro que tens que facer cando mercas un Mac é pechar o Windows e guardalo nun caixón. Porque como sigas traballando con Windows, vas tender sempre a ir facer cousas a Windows e outras cousas facelas no Mac. Entón, dicíame, o primeiro que tens que facer é iso. Pero claro, costa horrores. Muy ben. Bueno, Luis, foi un verdadeiro placer e un honor conversar, mandar esta conversa de casi dúas horas, a ver quen escoita isto enteiro. Vai a ver que darlle un premio o que chegue ata aquí. Bueno, por aí a Laurilla me parece que debe estar a piques, por certo, de dar a luz. Dixo que marchaba aí un anaquiño, vino por aí. E nada, que moitas grazas a todos por escoitarnos, non? Espero que polo menos que os entretivésemos un anaco. Sí, moitas grazas Deixasme dicir unha cousa. Sí, por suposto. Mira, é que de moitas conversas que tedes, o que che dicía antes, co tema da lingua, que a mellor, isto merece que un día falemos tamén á parte, non? Pero hai algunhas cousas donde eu matizaría. Entón, que é o que quere calquera galego falante comprometido? Que é o que quere? Que a xente fale galego. Galego en calquera, sí. Efectivamente, a que os outros falen galego, non? Sí. Para iso, eu defendo isto dende hai moito tempo, hai que ser atractivos. Temos que chamar a xente porque lle resulte atractivo falar como a ti. Non pola belixerancia. Entón, nós que vivimos nun país de minifundio e de marcos, e andamos sempre a movernos, deixemos de pelexar entre nós, que é unha estupidez. Entón, eu non teño absolutamente nada que vou ter en contra do reintegracionismo. Pareceme maravilloso. A RAC non é enemiga de ninguén. Eu dicía yo outro día ás nenas, teño unha nena que é neofalante, pareceme que sodes verdadeiros heróis e heroínas. Así, a miña nena é a única que fala galego no seu grupo, é dicir, todo o seu entorno, ten 16 anos, e decidiu, hai un ano, poñerse a falar galego. Pareceme que unha valentía é unha determinación brutal. Entón, eu que quero que falen... outro día explicaballes varias cousas. Unha, é unha teoría miña dende hai moito tempo. Un coitelo sirve para comer. Ou podes matar a unha persoa. O coitelo segue sendo o mesmo. Que é o que converte un coitelo nunha ferramenta ou nunha arma o uso que lle das?
Os idiomas son ferramentas de coñecemento, son ferramentas de comunicación. Enfrentarse, utilizarlos como armas, sexa un idioma ou outro, aparte dunha estulticia, dunha estupidez, é unha animalada que non nos podemos permitir. Sí. Creo eu, non? Entón, eu cando vou a Madrid, falo en perfectísimo castelán. Perfectísimo. De feito, sempre me din, non pareces gallego? Pues lo soy hasta la médula. ¿Qué? Sí. Claro, dice, yo acuerdo una vez de una discusión con un tipo y dice, oye, es raro, ¿eh? Porque tú cuando hablas en castellano no tienes acento. Y sin yeti, sí. ¿O qué te parece? Que esto no es acento, ¿no? Claro. Entonces, no, es decir, oxalá se hubiese falar inglés e chinés mandarín a perfección. Oxalá, ¿no? Non pasa nada. Es decir, yo necesito polo traballo. Creo que no meu traballo está ben, saber falar o idioma que me pidan que fale, saberlo falar á perfección. Non pasa nada se falase, se me dedicase a outra cousa, falase en castelán con acento, carayudo. Non ten que ver unha cousa ca outra, non? Sí. A RAC, como institución, a mí parece un mastodonte que a veces é moi lento na reacción, que non se implica socialmente, que non sabes moito ben. Pásame con eles, pásame a veces con... teño xente moi querida en todas estas institucións. Un pouco como todas as institucións grandes, non? Todas. Pero explicaba yo outro día as nenas, calquer señor que ti atopes nun corredor da RAC é un sabio que ten un nivel de coñecementos que nos nin cheiraremos con respecto á nosa lingua. Entón, por favor, non nos enfrontemos. Vamos quitar, creo que non é interesante. Que o interesante é que nos gustemos moito uns aos outros e que aprendamos moito uns dos outros. Eu teño moito que aprender dos reintegracionistas. Digo porque non é unha tendencia que eu entendo, tampouco me dediquei moito a estudala, pero respeto moito, entendo a súa filosofía e tal. E mesmo respeto a moita xente que, sendo reintegracionista agocha, que é un mal galego falante. Porque eu coñeza moitos reintegracionistas que non saben diferenciar o oso do oso, pero que logo que me din, bon, vouche dicir que é inesquecível, non? O sea, a ver... Estáme recordando a personaxe de Perdomo, ex-Perdomo. Non me quero liar, pero mira, hai moitos anos, estábamos nun debate sobre o galego e o audiovisual. Ui, aí vai todo. Mira, xa me cae... Suicidouse. Ti sabes que me... Conto chesta. Conto chesta. Tiñamos un debate sobre o audiovisual e o galego, non? Entón había varios poñentes, un era Federico Pérez, estaba xente da TVG e tal, e presentaba o acto Carlos Blanco, que o home, aquilo era un congreso e acababa de chegar dunha función de non sei onde, entón non soubo moi ben percibir cal era o ton daquel congreso. E fixo unha presentación da nosa mesa, ele era o moderador, que o mellor non foi a mellor, porque ele viña noutra onda, ele quería ser gracioso pensando que, bueno, que o chamaran para facer gracia, non? Entón, cando me presentou a mí, presentoume como Luis Iglesia, compañeiro, amigo da Dobraxe Galega, a quen lle debemos expresións como vai rañala, raparigo, papapá, papapá, e veñeron todos estes tópicos que sí. Lle provocan un pouco de urticaria, non? Sí. E xa me empecé a cabrear. Acto seguido, falou Federico Pérez e defendeu o castrapo de determinados humoristas deste país. O meu cabreo foi a máis. Esta era unha... Bueno, eran todos alumnos de Filoloxía Galega e os profesores, unha parte deles, é unha... Bueno, había bastante profesor reintegracionista co que eu estivera falando antes. Non? E había varios... os máis belixerantes que non tiñan bo galego, non tiñan nin prosodia, nin fonética galega. E acabou Federico Pérez cunha frase de castelao. Entón, eu que xa levaba un cacho que acéndome a mala hostia aí dentro, dixen, mirade, isto ídelo poder ler nas actas despois. Apartei todo o que levaba preparado por un lado e dixen, xa que... Federico acabou cunha frase de castelao, vou empezar con outra de castelao. Castelao escribiu un conto que dicía, se eu escribís unha obra de teatro, escribiría unha obra de teatro en dous actos. No primeiro acto, veríamos unha casa de pobres, unha cuadra, un cortello, cunha vaca morta, e varios paisanos da aldea dicindo, chorando a morte da vaca, mentre dicían cousas así que poden soar un pouco pailarocas, non?
Cando o patio de butacas deixe de rir, eu baixaría o telón. Volvería a subir o telón e aparecería unha casa burguesa con chea de coxins e de cousas de moi luxosas e un caniche morto no medio dun almadón, non? E esa xente diría, seguramente en castelán, non recordo se pon isto, as mesmas pairarocadas que dixeran os outros no acto anterior. Cando os do galiñeiro deixen de rir, entón baixarei o telón. Claro. Dixen, vale, pois cando os do patio de butacas deixedes de rir, empezaremos a rir os do galiñeiro. Se queremos aprender galego, ida cus pedriños, non é necesario ir a Braga. Tamén está ben ir a Braga, pero empezade por cus pedriños, que é onde levan falando galego toda a vida. Non? Entón, se hai enemigos, se hai algún enemigo, son a xente que está deturpando o noso idioma e deturpando o noso ser, o mellor, pois facendo humor, o mellor, sí, entre outras cousas. Iso sí que nos deturpa como persoas e como galego falantes. Un reintegracionista non te vai deturpar, e a raga tampouco te vai deturpar. No. Moi de acordo, moi de acordo. Dios, isto daría para outro directo, Pero por non alongalo máis. Falta chupalillo, Fran, dixo, isto... Esto... Eu aquí vexo horas, de conversa. Pero... Bueno, pues nada. Este é un país pequeno e temos moita ocasión, sí, de facelo, sí. Te preocupes. De verdade que son estas cousas que lle fan a un pois adorar máis a unha persoa, se xa adoraba un pouco, e valorar moito a calidade humana que neste caso ti tes. Bueno, moitas non grazas por ter aceptado esta conversa. Un prazer. Virán máis, por que non? Comentareite por privado algún proxecto que teño para dentro dun aniño. Aquí estamos. Eu seguireivos escuitando nos meus paseos de pola mañá. Que guai, encántame. Desta tempada, este pode ser o primeiro bon de audio. Porque ata agora tiña moito... Teña problema aquí na Lobeira co tema da conexión e toda a pesca. Sí, sabes, se me permites sabes que pasa? Que no YouTube non tanto, pero nos podcast, sobre todo os días que zoa moito o vento, fais un pouquiño molesto, sabes? Se entra moito o vento, como non levas nada máis cos cascos postos, por 10 minutos cansa, sí. Sí, métese, sí, moito. Pero por eu son consciente diso porque o meu traballo ata hai uns anos era técnico sonar, entón si sí, son consciente do que cansa, claro, o mal audio. Claro. De feito, no sonar é todo mal audio, é todo ruido blanco. Pero claro, eu tento melloralo, pero... Bueno, nada, era un comentario. En todo caso, por riba diso, moitas grazas pola entrevista, pero tamén moitas grazas polas iniciativas que tedes, que isto é o que fai país, non outras cousas. Sí. Moitas grazas a ti por estar, sí. Grazas a todos os que andades por aquí aínda ou que chegastes tarde, dicirvos que isto rematará o vindeiro xoves en YouTube, o vindeiro venres en todas as plataformas de podcasting habidas e por haber que eu coñezo, é dicir, Spotify, iVoox, Anchor, Apple Podcast, Google Podcast, e como sempre, darvos las gracias y dicirvos que vémonos noutra y apertas. Moitas eso, gracias. Unha aperta, Diego Segade, que tamén te vin por aí. Cae moita xente por aí. Apertas a todos. É que é casi imposible. Cando estamos falando, é casi imposible. Non das libre. Falando. Téñeme que perdonar todas as persoiñas que temos aquí presentes, 21 persoas presentes, que en todo momento estivemos por riba dos 20. Se non lles facemos tanto caso porque a conversa é moi amena, porque estábamos aí... Metidos, enfrascados, tal, como adulto, turrando. Bueno, Luis, un prazer, que teñas moi bo día do pai aplazado. Moitas grazas. E vémonos noutra e apertas. Veña, unha aperta grande, cuídate. Grazas.